Bos días, señoras e señores concelleiros. Fiamos pleno concello, número 8, orden do día en poder das señoras e señores concelleiros. Se constata quórum secretario, se abre sesión pública e iniciamos o pleno. Iniciamos primeiro con unha aclaración sobre declaracións institucionales. As declaracións institucionales e a presentación da declaración institucional foi feita en tempo e forma, por tanto, está incluída en a orden do día, pero ao non haber unanimidade entre os grupos e analizando o comportamento de diferentes cámaras legislativas de diferentes institucións, aparece como unha norma bastante sinalizada que as declaracións institucionales sexan por unanimidade. Dado que en este momento non foi constatada a unanimidade, procedemos a retirala e tendrá algunha outra tramitación en este pleno da forma que corresponda. Por tanto, o punto segundo queda anulado, de acordo tamén co secretario que comparte este procedimento. Sí. Si me permite, alcalde presidente, sobre esta cuestión, por aclarar, en primeiro lugar, o regulamento orgánico do Pleno non exixe unanimidade na aprobación das declaracións institucionais. En segundo lugar, nesta mesma corporación hai abondosos precedentes onde as declaracións institucionais, cando non son vehiculadas de maneira unánime, se someten igualmente a consideración do Pleno, mesmo tendo sido, en algún caso, aprobadas. En todo caso, dende logo, dende o Grupo Municipal do BNG, o que queremos é trasladar formalmente o cal ia ser a nosa posición de voto a este respeito, que ainda discrepando da maneira na que actuou o Grupo de Goberno, vetando de maneira sectaria o noso texto e negándose a consensuar o texto que se trae aquí, dende logo nos parece fundamental que este pleno exprese unha mensaxe contundente do punto de vista institucional de apoio á Global Sumud Flotilla, de denuncia das prácticas xenocidas e ilegais por parte do réxime sionista de Israel, e por iso o Grupo Municipal do BNG o que expresamos é que a nosa posición de voto sería a prol do texto que traslada o Goberno Municipal e cuxa redacción definitiva nos foi formulada hai apenas 30 minutos. Algúna outra intervención? Grupo Popular. Efectivamente, no vamos a cuestionar el fondo de la declaración, sí las formas impropias en las que se han intentado traer, pero teniendo en cuenta el reglamento del Pleno deberíamos someter aquí si queremos votar a favor o en contra de esta declaración y no retirarla. Grupo Socialista. O Grupo Socialista quere amosar a súa posición clara con o que está a acontecer coa flotillo que ten acontecido, e así queda reflectido na declaración que hoxe se sometía a consideración deste pleno o secretario do pleno, que é o garante de que as cousas se fagan da forma acaída, di que deberían ser por unanimidade as declaracións institucionais. É certo que iso acontece no Parlamento do Estado e no Parlamento de Galicia, sempre se someten cando hai unanimidade, pero tamén é certo que no noso regulamento eso non aparece así reflectido. En todo caso, é o que plantexa o secretario do Pleno Grupo Socialista. Se todos estamos de acordo de sometela, pois creo que estamos tamén a favor, xa que nos presentamos modificada esta declaración institucional a favor da flotilla e en contra radicalmente do que ten acontecido. Bueno, como lle corresponde á presidencia tomar a decisión, vou a tomar a decisión de que efectivamente se continúe con este punto de orden do día, non se vai a retirar. Hai unha declaración institucional formulada polo Grupo Socialista pasada a Xunta de Portavoces. Ulteriormente, hubo unha adición con motivo de feitos que no momento da redacción
non estaban engadidas. Por tanto, hai unha declaración inicial e unha definitiva que obra en poder das señoras e señores concelleiros, que é a que vamos a someter a votación aos efectos de constatar que efectivamente haya unanimidade. No caso de que non haya, este pleno tomará por vía constitucionaria a decisión, dado que o reglamento efectivamente non obliga a que haya unanimidade, de que as declaracións institucionales se podan facer por votación sin necesidade de a propia unanimidade. Por tanto, sometemos a votación a proposta a definitiva versión sobre declaración institucional. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado por unanimidade. Procedemos ca orden do día e retomamos. Punto primeiro. Actas anteriores, 27 de abril e 6 de maio. Algúna observación? Quedan aprobadas as actas. Punto terceiro. Informe resumen dos resultados de control interno dun exercicio de acción de conta. Concelleiro de Facenda, palabra durante 5 minutos. Ben, bo día. Sí, para dar conta das actuacións de control interno desenvolvidas durante o exercicio 2025 por parte da intervención municipal. Esta dación de conta xirará sobre 4 eixos básicos. En primeiro lugar, dando conta como unha continuidade da conta xeral xa aprobada e exposta ao público, estos resultados de control interno teñen que facerse durante o primeiro cuatrimestre do exercicio seguinte, por tanto, se dá conta do que xa se fixo, dos deberes que xa se cumpriron no primeiro cuatrimestre, no mes de abril de 2026, remitindo tamén a información correspondente ao Ministerio de Facenda. Por tanto, cumprindo estrictamente coa legalidade, cumprindo tamén estrictamente coa función e a misión de dar conta das actuacións de control interno realizadas neste Concello. En segundo lugar, e o que é máis importante, e así o destaca o informe do interventor, se someteron á intervención todos os expedientes de gasto. Repito, todos os expedientes de gasto. O expediente orixinal completo foi analizado e se superou esa función de control realizada pola intervención municipal. Hai que destacar o importante volume de actuacións de control, o que significa tamén o importante volume de actividade que se desenvolve dende o Goberno municipal. 53.089 actuacións de control. Esa é a cifra de todas as actuacións de control desenvolvidas pola intervención municipal durante o exercicio 2025. Como digo, isto reflicta que se traballa polo ben da cidade, que se tramitan os expedientes e que, como dicía, todos os expedientes de gasto foron obxecto de intervención, con expediente completo e tamén quero anticipar xa, sen reparos, sen actuacións contrarias e sen omisións de fiscalización. Por tanto, todo dentro da máxima legalidade, todo dentro do máximo nivel de control que prevé a normativa vixente. Por eso somos un Concello fiable, por eso somos un goberno solvente, por eso temos unhas finanzas públicas que son a envexa de todos os demais concellos non só de Galicia, senón tamén do contexto do Estado. Hoxe mesmo veíamos algunha noticia que o Ministerio de Facenda ten que requerir algúns concellos o pagamento das facturas pendentes, o control da morosidade. No Concello de Vigo, eso, como xa saben, non sucede porque cumplimos estrictamente coa legalidade. Por tanto, máis de 53.000 actuacións, máis de 400 na área de contratación, máis de 228 no ámbito de subvencións e convenios, máis de 600 no ámbito de recursos humanos e outras actuacións en indemnizacións, na tramitación das modificacións orzamentarias que desenvolvimos o ano pasado, que permitiron incorporar 98 millóns de euros ao orzamento municipal de 2025, e tamén outras actuacións que reflicten a actividade municipal durante o ano 2025. Quero volver a destacalo por terceira vez que todos os expedientes de gasto foron obxecto de intervención, co expediente orixinal completo e
por lo tanto, como decía, con todas esas actuacións de control, máis de 53.000 actuacións de control durante o ano 2025. Ademais, se desenvolveu a actividade de control financeiro sobre distintos ámbitos da xestión municipal, sobre a morosidade, xa sabemos que finalizamos o ano pagando en 5 días, por lo tanto, un tempo récord, tempo que nos pon a cabeza dos concellos de toda España, incluso aqueles que son capital de provincia, incluso aqueles que son capital de comunidade autónoma ou que son mesmo capital do Estado, tamén o control financeiro da conta 413, que non ten aspecto a salientar, o control das subvencións, o control no ámbito da xerencia municipal de urbanismo, o control tamén dos contratos menores, o control tamén dos contratos maiores, así como no perímetro de vinculación do Concello das fundacións. Sinalo, por último, como cuarto eixo deste informe, non houbo reparos á actuación municipal, por tanto, eso significa que non houbo ninguna alerta de ilegalidade nas actuacións, non houbo tampouco actuacións contrarias ao ordenamento xurídico e, por tanto, todo dentro da máxima legalidade e todo dentro do máximo rigor dentro da xestión municipal deste goberno municipal. Grazas. Turno de grupos, turno do BNG. Hoxe o Pleno recibe o informe resumo dos resultados do control interno correspondentes ao exercicio 2025, un documento que temos que dicir que lonxe de ser un exercicio real de transparencia ou de rendición de contas, constitúe un resumo parcial que oculta na práctica máis do que revela. Por iso, o primeiro que temos que lamentar é que este informe non veña acompañado dos informes completos da auditoría externa encargados polo propio Concello no marco do Plan Anual de Control Financeiro. O informe fala de máis de 53.000 actuacións de control, de fiscalización previa e de intervención. Cifras que a priori soan ou poden soar impresionantes, pero que non ocultan as deficiencias estruturais que o propio documento, que o propio informe recoñece. Máis do 86% das obras executadas presentan excesos de medición superiores ao 9% do prezo inicial, situándose de forma recorrente no límite legal do 10%. E isto non pode ser unha casualidade. É a evidencia dunha eiva grave e continuada na preparación, na definición técnica e na supervisión dos proxectos. Unha falla que custa millóns de euros aos vigueses e ás viguesas. No ámbito das subvencións directas, máis do 52% non cumpren coa obrigada remisión de información á base de dados nacional de subvencións. Hai casos, ademais, que poden levar a reintegros parciais ou totais por falla de xustificación adecuada, ausencia de transparencia ou imposibilidade de verificación. Pero se hai un aspecto especialmente preocupante dos recollidos neste informe é o que evidencia o descontrol, o absoluto descontrol existente na xerencia municipal de urbanismo sobre unha cuestión tan relevante como é o seguimento das sancións urbanísticas, que segue sendo un seguimento moi feble e precario, sen medios nin procedementos que garantan a súa efectividade tal e como se sinala expresamente no informe. Un informe onde se indica que non existen eses medios e procedementos precisos e indispensáveis e, por tanto, non se controla esa acción desas sancións urbanísticas e o seu paso a constriximento. É dicir, sanciónanse ilegalidades, pero non se garante o cobro das sancións, algo inaceptável que, aínda así, o Goberno non só non rectifica nin asume responsabilidades. No entanto, o máis grave non está, nin sequera no recollido neste resumo. Referímonos ao feito de que o Goberno municipal insista na ilegalidade de non constituir a Comisión de Vigilancia da Contratación, a pesar de que o propio regulamento orgánico do Pleno do Concello de Vigo a establece como obrigatoria. Esta comisión é o mecanismo legal de control do Pleno como máximo órgano de representación democrática da cidade sobre a contratación pública que consume máis de 2 de cada 3 euros dos recursos do Concello. E aquí chegamos ao cerne da cuestión, a falla de control efectivo sobre os grandes contratos externalizados que xestionan servizos esenciais como a limpeza de instalacións, o SAF, o mantemento de parques e xardíns ou a recollida do lixo, por citar algúns exemplos. Empresas concesionarias e contratas que incumpren reiteradamente os pregos de condicións e os contratos, que prestan menos servizo do comprometido, reducindo calidade persoal, mentres acumulan débedas con traballadores e traballadoras ou non respetan os seus dereitos laborais. Unha situación que ten sido denunciada de maneira reiterada polas organizacións sindicais nos últimos anos. E cal foi sempre a resposta do Goberno municipal? Silencio absoluto. Ningunha acción contundente, ningún expediente sancionador a serio, ningunha medida que defenda o interese público fronte aos beneficios privados. E isto non é xestión, é barra libre para as empresas. E a pregunta
que paira sobre esta realidade é a cambio de que? Mentres o informe resalta a necesidade de mellorar as ferramentas informáticas, a estrutura do persoal de intervención ou as bases de execución do orzamento, o BNG vamos a seguir a exixir tamén algo previo e fundamental: vontade política real de controlar, de fiscalizar e de sancionar os incumprimentos. En ese sentido, temos que volver a reiterar as nosas demandas. En primeiro lugar, a constitución inmediata da Comisión de Vigilancia da Contratación. En segundo, a publicación íntegra e sen dilación de todos os informes de auditoría externa. En terceiro, o reforzo real do control financiero permanente con medios suficientes para unha oficina de control financiero efectiva tal e como demanda a propia intervención municipal e que se realicen auditorías específicas e exhaustivas sobre os contratos dos servizos privatizados. Dende logo, os vigueses e as viguesas merecen un concello que controle de verdade o diñeiro público, que non tolere incumprimentos sistemáticos, que non permita que se incumpran os contratos e que poña por diante o servizo público frente aos intereses privados. E por iso, desde o BNG, imos seguir a reclamar con rigor, con exixencia e transparencia, porque Vigo merece unha xestión municipal decente, eficaz e ao servizo da xente, e non podemos aceptar nin pasar por menos. Moitas grazas. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Señora Neiros, un informe resumo, menos mal que resumo e as perlas que se atrae, que evidencia o informe, pero vostede non fixo ningunha soa mención a un número, a unha porcentaxe, a unha cantidade. Claro, ten que presumir de que do pouco que pode presumir, de que cumpre en plazos e que someten todas as actuacións de gasto, todos os expedientes de gasto, as actuacións da intervención. Pero claro, este informe deixa cousas moi claras. A primeira, claro que hai moito movemento orzamentario, pero que haxa moito movemento orzamentario non significa que necesariamente haxa unha mellor xestión, porque o mesmo interventor recoñece algo moi significativo, está moi subliñado no informe. No ano 25, as modificacións orzamentarias en saldos netos representaron preto dun 30% respecto dos créditos iniciais. Como digo, moito movimento. Aprobáronse moitas modificacións por preto de 100 millóns de euros, dice pronto e rápido, 100 millóns de euros, e isto non é unha cuestión menor, porque cando un orzamento necesita estar permanentemente parcheándose con modificacións, créditos extraordinarios e suplementos, o que hai detrás precisamente non é unha planificación exemplar, precisamente todo o contrario. O que é moi relevante é que o propio informe tamén destaca que só en créditos extraordinarios e suplementos financiados co remanente ascenderon a preto de 66 millóns de euros, fronte aos 31 millóns do ano anterior e os 10 millóns do ano 23. Vanse incrementando, como digo, pasamos de 10 millóns a estar xa en preto de 66 millóns en apenas 2 anos. E isto, claro, xa non é unha excepción puntual, é un modelo de funcionamento deste goberno municipal. Un goberno municipal que vive instalado, nos saberemos, nos orzamentos saberemos. Primeiro aprobamos un orzamento de copia-pega, despois non se executa, despois acumulamos remanentes e, finalmente, modificacións millonarias a metade do exercicio para vender, como a sempre, titulares e anuncios. E claro, así é moi fácil presumir de investimento. O problema real é executalo. Porque, claro, Vigo xa ten un problema estrutural, moito anuncio, moita foto, moita propaganda, e despois capacidade de execución moi baixa, señor alcalde. Si, mire, máis un 17% de investimentos executados, investimentos reais no capítulo 6. É que esa realidade, os números non hai que escondelos, hai que evidencialos, hai que diserilos e hai que actuar. Vostedes miran para outro lado. E, ademais, o informe di outra cousa moi importante, recoñece expresamente a importancia que no Concello de Vigo teñen esas modificacións de crédito. É dicir, o propio órgano interventor está asumindo que isto é unha práctica estrutural neste Concello. E mentras os proxectos de sempre. Eu, o mércores pasado, non sei se lembra que debatín co señor Font, levei o pleno de Santiago, a Biblioteca de Vigo, pois aí sigue, cos terreos que están, que non están, co goberno, polo medio, e así sigue a biblioteca, pero así sigue a piscina de Teis, a cámara lenta, así siguen el Duallen, así sigue Beiramar, así siguen todas as obras. Claro, así temos esas cifras de investimento tan ridículas, e así Vigo convértese en capital mundial
Si, en Capital Mundial de que? De fochancas. Eso é o que pasa aquí. En Vigo moitos anuncios, moitas modificacións, pero os cartos no caixón. Ademais, claro, tamén se lembra no informe que no ano 24 se reactivaron as regras fiscais e que agora hai que cumprir a estabilidade, sí, pero que gran paradoxo aquí en Vigo é que sí, se cumpre a estabilidade, sí, pero tamén o Concello, por non executar, ten un superávit, digo entrecomillado porque non execución, de máis de 35 millóns de euros. E por que hai superávit nunha cidade que ten tantas necesidades pendentes? Por que hai superávit? Porque o Vigo non se executa. Isto evidenciase por todos os lados nos informes que reiteradamente se falan e se debaten neste pleno, porque cando un concello ten problemas de vivenda, de instalacións deportivas pechadas, de barrios con carencias, obras eternas, e ao mesmo tempo lle sobran decenas de millóns de euros, o que non é un milagro económico, é que non é un milagro económico, o que é incapacidade de xestión. Ademais, reiteradamente o informe, non levo tanto tempo neste Concello, apenas dous anos, pero que é o informe recurrente, o que dio a intervención, que existe outra vez na falta de medios. Está moi ben, señora Neiros, que vostedes sometan todas as partidas de gasto, todos os expedientes, pero que non hai tempo material ni mans materiais para que podan revisar esos informes que vostedes sí someten alegremente, sí, o din así, en mayúsculas, pero que non hai capacidade, o dio informe, non hai capacidade eficaz na necesidade, e necesitase unha oficina de control financeiro. Está moi ben que poñan aí os Turno expedientes. final, señor concelleiro, 3 minutos. A verdade é que, despois do discurso do Partido Popular, hai que agradecerlle que me permita falar de algunhas cuestións, porque sí, efectivamente, sí incorporamos perto de 100 millóns de euros ao orzamento municipal do ano pasado. Como veño dicindo, modificación tras modificación das que vimos facendo nun exercicio de planificación plurianual e de continuidade na execución do orzamento municipal e, sobre todo, das obras que se fan con cargo ao orzamento municipal. E soamente co orzamento municipal, porque a Xunta non está presente nas grandes obras, nas grandes inversións, na transformación da cidade que está facendo este goberno municipal. Por lo tanto, o facemos en solitario. E facemos con esa programación plurianual que permite incorporar, sí, no ano pasado, 98 millóns de euros como remanentes extraordinarios ao orzamento municipal. Cumprindo tamén, como di o informe, coas reglas fiscais de estabilidade e de teito de gasto que, por certo, o Partido Popular no Congreso dos Diputados se negou a ampliar para favorecer unha maior execución, unha maior capacidade de execución polas comunidades autónomas que tamén gobernan e, sobre todo, polos concellos. O Partido Popular sempre na contra. Pero tamén esta intervención da representante do Partido Popular me permite facer un aspecto comparativo, porque frente á nosa movilización extraordinaria de recursos se opón ao inmobilismo da Xunta de Galicia, que non fai nada, que non executa os seus orzamentos municipais e non solamente non executa os seus orzamentos municipais, senón que devolve 23 millóns de euros de fondos europeos porque o modelo de escolas infantís non lle cadra. O sea, que non solamente non executa, senón que devolve fondos europeos. Eso é a Xunta de Galicia. E por contraste tamén a Deputación de Pontevedra. Onde está a execución da Deputación de Pontevedra? Que sí. Guarde silencio, señora concelleira. Guarde silencio, señora concelleira. Total, a inexecución da Deputación tamén de Pontevedra frente á execución do orzamento municipal e a achega extraordinaria de recursos que fai este goberno municipal en solitario para seguir transformando a cidade. Quizáis por eso un periódico de difusión nacional e tamén autonómica di que é o único goberno que transmite ilusión aos cidadáns, non como outros gobernos municipais que desilusionan os cidadáns. Por eso traballamos para a cidade. Pero mire, tamén me permite falar da biblioteca de Teis que estamos, sí, a realizar e da piscina de Teis que estamos a realizar. Mire, infórmese ben tamén porque Beiramar o mellor é que non é de competencia municipal, pero bueno. Frente ao Bloque Nacionalista Galego, bueno, hai que decir que ten esa venda de candidato que permite falar solamente para os seus votantes, cada vez parece que menos, non? Eso de poñer dúbidas sobre o informe oculta máis do que revela, un informe resumo, os informes de desenrolo están en período todavía de alegacións, por eso non se trae aquí, pero está a disposición dos grupos municipais. Pon dúbidas tamén sobre outras cousas, subvencións que non se tramitan a base nacional de subvencións, todas van a base nacional de subvencións, os reintegros de subvencións por non xustificar, pois claro, se non se xustifica a actividade será que ese diñeiro público non ten que estar nas mans privadas ás que se destina. Tamén pon a dúbida... Moitas gracias, señor concelleiro. Rematada a súa intervención, queda dada conta do punto terceiro. Pasamos ao punto cuarto.
ordenanzas de prestacións patrimoniales de carácter público non tributario polo Servicio de Transporte Colectivo Urbano de Persoas Viaxeiras. Aprobación definitiva. Ten a palabra, señor concelleiro de Facenda. Entremos neste pleno, sí, a aprobación definitiva desa ordenanza das chamadas agora prestacións patrimoniais de carácter público non tributarias. Este é o motivo principal polo que hai que aprobar esta ordenanza municipal, debido a un cambio legislativo e tamén a adaptación ao Regulamento Europeo de Transportes que fixa como se ten que prestar o servicio de transporte urbano de viaxeiros. Hai que destacar, en primeiro lugar, que pasamos nese servicio de transporte urbano de viaxeiros, transporte colectivo urbano de viaxeiros, dun sistema de xestión indirecta a un sistema de xestión directa a través dun contrato de prestación de servicios. Por lo tanto, cun cambio no modelo de contrato derivado, como digo, desa regulamentación europea. O que pretende esta ordenanza é servir de marco xurídico para ese contrato de prestación de servicios, ese marco xurídico necesario para que ese novo contrato de prestación de servicio de transporte colectivo urbano de viaxeiros se poda desenvolver e, polo tanto, é o marco de referencia para ese contrato. Hai que destacar que nese contrato os xubilados siguen viaxando gratis, hai uns 45.000 xubilados que poden seguir viaxando gratis e os menores de idade tamén, esos máis de 20.000 menores de idade que acompañan, van a poder seguir viaxando gratis no transporte colectivo urbano deste Concello de Vigo. Ademais, hai que destacar que sobre un coste teórico de equilibrio, a tarifa que se fixa sigue IVA incluído en 1,63 euros, por lo tanto, bonificada para todas as persoas que disfrutan e que usan o transporte urbano colectivo de viaxeiros na cidade de Vigo. Hai que decir que no ano 2025 os usos dese transporte urbano de viaxeiros foron de 20 millóns de usos, 20 millóns de usuarios e, por lo tanto, con un importante volumen de uso que esperamos incluso incrementar nos próximos anos. Hai que destacar tamén algúns usos, máis de 542.000 usos ao Hospital Álvaro Cunqueiro e 398.000 usos á Universidade, por lo tanto, con importantes usos tamén focalizados neses ámbitos concretos. Por tanto, hai un total de uns 6,5 millóns de kilómetros recorridos polos 126 autobuses que ten a actual flota de transporte colectivo urbano nesas 37 liñas e nesos 553 kilómetros de liña que nunha cidade de 110 kilómetros cadrados significa a cobertura de todas as zonas da cidade. Por lo tanto, esta ordenanza municipal pretende, como digo, facer ese marco de referencia, ese marco normativo de referencia para que o transporte colectivo urbano poida seguir prestándose na nosa cidade, poida seguir incrementando o número de usos da nosa cidade e poida servir tamén para que esa tarifa bonificada xeral que xa se contempla poida ser incrementada incluso por bonificacións ou por grupos de bonificacións particulares que se aprueben por Xunta de Goberno Local como órgano competente tamén para aprobar subvencións a determinados colectivos. Por tanto, trátase dunha regulación equilibrada, dunha regulación que permite a flexibilidade tamén na orientación do transporte e que permite tamén adicar os recursos, os ingentes recursos que dedica este Concello tamén a transporte colectivo urbano de viaxeiros. Hai que decir que tamén é un dos servicios públicos que ven sendo ben valorado pola cidadanía, é un dos servicios públicos que usamos un bo número tamén de viguesas e de vigueses e que permite esa mobilidade, esa nova mobilidade tamén con máis e mellores liñas que se están a prestar por parte neste caso na concesionaria, próximamente da prestadora do servicio vía contrato. Por lo tanto, como digo, é unha ordenanza marco que permite o desenvolvemento futuro para os próximos anos, para os vindeiros anos do Servicio de Transporte Colectivo Urbano Municipal. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno do BNG.
Ben, dende o BNG o primeiro que temos que aclarar é que non estamos diante dunha simple ordenanza de prezos, non se trata só dun debate técnico ou administrativo. O que está en xogo, no fondo, é que modelo de cidade queremos para Vigo. O que está en xogo é decidir se o transporte público é un dereito ao servizo da maioría social ou un negocio privado garantido con cartos públicos. E por iso o BNG presentamos unha emenda á totalidade, porque esta ordenanza nace viciada de orixe, porque non responde ao interese xeral da cidade, porque é simplemente un traxe á medida dunha nova privatización do bus urbano que o goberno municipal decidiu impulsar sen transparencia, sen debate público real e sen estudar seriamente alternativas. Queren facer pasar esta ordenanza como apenas unha cuestión tarifaria, pero é moito máis que iso. Esta ordenanza é a condición de posibilidade, é a peza necesaria para blindar un novo contrato privatizado durante anos. Un contrato que vai hipotecar o futuro da mobilidade de Vigo unha década máis. E fano ademais no peor momento e co peor balance posible deste servizo que, como vemos, o goberno municipal, pola intervención do señor Aneiros, non coñece. Porque hoxe o servizo de bus urbano en Vigo é peor do que hai anos. Hai menos frecuencias, 250 menos das que había no ano 2019, máis demoras, peor cobertura e un mapa de liñas absolutamente obsoleto que non responde á realidade da cidade nin tampouco da súa área urbana. Mesmo os propios datos oficiais acreditan unha perda de máis de 1,3 millóns de viaxeiros dende o ano 2019. E cal é a resposta do goberno de Abel Caballero? Máis privatización, máis gasto, máis dependencia dun modelo fracasado. Porque esta proposta supón disparar o custo do servizo até cifras absolutamente inasumíveis cun incremento de até o 90% do coste da súa prestación sen garantir melloras reais para a veciñanza. Nin máis buses, nin mellores frecuencias, nin mellores horarios e máis amplos, nin conexións máis eficaces co conxunto de barrios e parroquias. En definitiva, o que queren é que paguemos máis polo mesmo servizo insuficiente. Ese é o modelo de Abel Caballero, o timo da estampa aplicado ao transporte público. E por iso desde o BNG dicimos con absoluta claridade que Vigo merece moito máis. A maior cidade de Galiza non pode seguir atrapada nun modelo de mobilidade pensado para favorecer intereses privados en vez de garantir dereitos colectivos. Non pode continuar apostando por unha política de transporte baseada na propaganda, nas grandes cifras e nos titulares, mentres a realidade diaria da xente é esperar máis tempo nas paradas, sufrir buses ateigados ou carecer de conexións dignas. E hai unha cuestión fundamental que este goberno municipal quere evitar a toda costa, o debate sobre a remunicipalización. O remate da actual concesión representa unha oportunidade histórica para recuperar para o público un servizo público esencial. Unha oportunidade para crear unha empresa pública municipal de transporte que permita poñer o bus ao servizo da cidade e non dun balance empresarial. Porque cando falamos de remunicipalización non falamos de ideoloxía abstracta, falamos de eficiencia, falamos de control democrático, falamos de transparencia, falamos de capacidade para decidir tarifas xustas, para ampliar servizos, reforzar frecuencias e planificar a mobilidade pensando nas necesidades sociais e ambientais na cidade e non apenas no rendemento en termos de negocio. Falamos, en definitiva, de entender o transporte público como unha ferramenta para construir un Vigo máis habitável, máis sustentável e socialmente máis xusto. E por iso hai que preguntarlle ao goberno por que lle teñen tanto medo a estudar, nin tan sequera estudar, esa alternativa que xa aplican outras cidades. Por que se negan a facer unha análise rigorosa e independente comparando a xestión pública coa privatizada? Por que impediron un verdadeiro proceso de participación cidadá porque o que vostedes chaman consulta pública foi unha auténtica ficción democrática? Desde o BNG, dende logo, defendemos outra maneira de facer as cousas, máis democrática, máis transparente e máis respetuosa mesmo coa intelixencia das persoas. O BNG defendemos outro modelo de mobilidade como un elemento central sobre o que erixir un outro modelo de cidade. Un modelo que aposte decididamente polo transporte colectivo frente ao vehículo privado, que conecte mellor o conxunto de barrios e parroquias, que facilite a mobilidade da mocidade das persoas maiores e tamén das traballadoras, que reduza emisións e contaminación, que pense no Vigo dos próximos 20 anos e non apenas na seguinte campaña propagandística. E por iso, coa nosa emenda á totalidade que chega a este pleno como voto
particular, o que propoñemos é devolver esta ordenanza, deter o proceso de nova licitación para abrirmos un debate serio e riguroso sobre o futuro do bus urbano, para defender que os servizos públicos deben estar ao servizo do pobo e non ser convertidos nun negocio subvencionado co diñeiro de todas e de todos. Porque o BNG imos seguir a defender un transporte público de calidade, accesível, sustentável, plenamente público, porque esa é a cidade que merecen as viguesas e os vigueses. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Ben, a ordenanza municipal que vai regular as novas tarifas do bus urbano unha vez entre en vigor o novo contrato é absolutamente decepcionante, porque unha vez máis estamos diante dunha ocasión perdida para fortalecer o uso do transporte público na nosa cidade, abaratando o billete e sumando así novos viaxeiros recorrentes. Ese debería ser o fin último desta ordenanza, potenciar o autobús urbano como alternativa sostible ao vehículo privado, tal e como a Comisión Europea propón que se faga, máxime nestes tempos de prezos disparados, especialmente no que atinxe os carburantes. É certo que para cadar ese obxectivo final tamén habería que recuperar e ampliar as rutas e frecuencias que se veñen recortando dende o ano 2019. E para iso, claro, habería que contar con máis autobuses, cousa que incomprensiblemente non está previsto tampouco no novo contrato, algo que non entendemos. O alcalde falaba no seu día de 54 novos autobuses, mentira, son renovación de unidades por cumplir a súa vida útil. Xa que logo, o goberno de Caballero, en lugar de facer que haxa máis autobuses e máis vigueses que se suban os mesmos, decide deixar todo como está, ou aínda pior. Porque todo este novo servizo que está en fase de adxudicación vai nos ir moito máis caros vigueses, tal e como se reflicte nesta ordenanza, onde se recolle unha nova tarifa de equilibrio económico que cifra en 2,04 euros o custo do novo billete. É dicir, 41 céntimos máis por riba da tarifa actual do 1,63. E isto que significa? Pois que o novo contrato do bus urbano en Vigo ata o ano 2034 vai nos custar 470 millóns de euros, máis do dobre do que agora. E quen vai pagar todos eses cartos por riba, por recibir, quero dicir, máis do mesmo? Pois, como sempre, os vigueses a través dos impostos municipais que non deixan de subir. Porque esa diferencia de 41 céntimos por billete que di que vai a pagar o Concello directamente cos seus cartos da Caixa, de onde pensa a xente que os vai a sacar? Pois do peto dos vigueses. Por certo, esa cifra de 2,04, de onde sae, señora Neiros? Esa cifra teórica. Nas emendas que presentamos a esta ordenanza temos solicitado, entre outras cousas, unha auditoría externa como segunda opinión se nos diga se esa cifra é correcta ou non se asusta. Pero vostedes rexeitárona, coa excusa din de que non procede. E tanto que procede. E por iso que se traemos aquí un voto particular coas nosas emendas para que se retraten tamén votando a creación dun abono mensual sen límite de viaxes por unha tarifa plana de 20 euros ao mes ou 200 euros ao ano. Un abono que están a aplicar na meirande parte das cidades que contan con servizo de autobús urbano, pero que en Vigo este goberno non queren. Pero si é que ata o goberno de España ten un abono, o abono único por 60 euros ao mes, e vostedes van dicir que non. De verdade que é incomprensible. Miren, o novo modelo contractual de prestación de servicios, por certo, señores do BNG, o mesmo que en Santiago, onde non hai remunicipalización. Si hai unha empresa municipal, pero o servicio vaixe facer por prestación de contratos, non minta. E se quere, falamos de como está o servizo do bus urbano en Santiago. Manda truco polo de exemplo. Bueno, este novo modelo contractual fai posible ese abono do que falamos é mesmo recomendable porque as cantidades que se van pagar á empresa están topadas tanto por abaixo como por arriba. E unha vez acadado o obxectivo máximo de viaxes non hai por que pagarlle máis. E é aí onde cobra sentido este abono, porque non ten por que supor máis carga económica para este concello. E que conseguimos con el? Primeiramente, premiar a quen máis emprega o transporte público cun aforro importante para a súa economía. Unha persoa que simplemente faga 2 viaxes ao día, por exemplo, para ir ao traballo e volver a casa, co abono mensual, aforraría case que 100 euros ao ano. Pero que se collera o aforro o abono anual aforraría ata 140 euros, porque tería 2 meses gratis. E todo isto sen contar as viaxes ilimitadas que podería facer a maiores sen pagar. E en segundo lugar, é que se facemos que moverse en bus pola cidade sexa de longo ou medio máis barato, sumaremos moitos máis usuarios recorrentes que hoxe non se suben. En definitiva e en resumo, se trata de que haxa moitos máis viaxeros pagando moito menos para que ao final as contas cadren, como acontece en todas as cidades salvo Vigo. Pois terán que explicarlle aos vigueses por que non queren aforrarlle cartos
pactos cando está na súa man facelo na próxima Xunta de Goberno local, como acaba de recoñecer este concelleiro de Facenda. E, por certo, para que quede claro, o que non queira o abono seguirá cos actuais descontos da PAS Vigo, os nosos maiores, por suposto, e a gratuidade dos menores de 14 anos tamén que nos propomos consolidar. Como tampouco aceptaron vostedes facer gratis o bus no Día Europeo da Mobilidade como xeito de concienciar o seu uso diante da ciudadanía e non facer o ridículo co autobús turístico. E, por certo, tamén propuxemos tamén que a PAS Vigo poda ser empregada neste servizo de autobús turístico como co correspondente desconto. E, igualmente, vostedes rexeitárono. E tamén rexeitaron crear a PAS Vigo turística, unha idea de vostedes hai un anos que non puderon levar adiante porque se quedaron sin fondos europeos, tanto que lle dá todo o Pedro Sánchez. Van votar tamén que non vostedes a súa propia iniciativa? Veremos. Vai nada, moitas grazas. Turno final, conselleiro de Facenda. Ben, a verdade é que tanto os 5 minutos do Partido Popular como os 5 minutos do Bloque son de traca, son para poñelos diante do espello. Comenzarei polo Bloque Nacionalista Galego porque esos 5 minutos de gloria, de discurso utópico, de remunicipalización dun servicio, contrastan co que fan nas cidades que gobernan. En Pontevedra, onde non hai transporte colectivo urbano de viaxeiros, sino unha adhesión a outro medio de transporte, outro sistema de transporte, en Santiago, onde xestionan e propoñían a remunicipalización, pero que copiaron o contrato de Vigo, están copiando o modelo Vigo. Quero destacar unhas declaracións da alcaldesa de Santiago, que pertence, por se non o saben, ao Bloque Nacionalista Galego, que di: temos que parabenizarnos e felicitarnos porque, a pesar de todas as reticencias que se lle quixeron sinalar, houbo un interés importante nunha serie de empresas en presentarse á licitación, porque o servicio se presta actualmente en precario, sen posibilidade de renovación de flota, con averías constantes nos autobuses e con un mapa de liñas que deixa fora moitas zonas do municipio. Esas son declaracións da alcaldesa de Santiago de Compostela, despois de admitir que o modelo de contrato que están a poñer en marcha en Santiago é un contrato de prestación de servicios e non un contrato de remunicipalización, como aquí se defende polo voceiro e candidato tamén do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, sí, señor Pérez Iglesias, Vigo merece máis. Vigo merece que non se lle engane, porque ali onde gobernan non fan o que din aquí que hai que facer. Donde gobernan, fan cousas distintas, ou ben non cumpren coa cidadanía. Por lo tanto, miren, aplíquense a súa propia doctrina, pero é que ademais intentan enganar. É que aquí parece que se olvida. O ano 2020, o que pasamos no ano 2020, claro, comparando cos usos do ano 2019, non se ten en conta o que pasou no ano 2020, que yo recordo, foi ano de pandemia, ano de restricción de mobilidade, ano de distancia interpersoal, donde, polo tanto, todos deixamos de coincidir tanto en espacios públicos e máis se son pechados. Estamos nunha cifra ascendente no ano 2025 de viaxeiros no transporte colectivo urbano de viaxeiros en Vigo. Pasamos de 19 millóns a 20 millóns de usos no transporte colectivo urbano de viaxeiros en Vigo. Por tanto, subindo no transporte colectivo urbano de viaxeiros. Pero o Partido Popular tampouco entende, porque non lee o expediente. Fala de decepcionante, claro. Se non entenden, mal poden opinar dun expediente que non entende. Incluso discrepan dos técnicos municipais. Non sei que clase de goberno aspiran a liderar cando discrepan dos propios técnicos municipais que elaboran o prego das prestacións dun contrato de xestión directa xa, porque é un contrato de servicios que nos permite controlar o servicio de transporte, decidir sobre o servicio de transporte que nos vai a permitir prestar un maior e mellor servicio público. E despois tamén confunden ese precio teórico, xa o dixen así tamén na miña intervención, e o repito outra vez, teórico de equilibrio, co precio real do billete IBI incluído do transporte colectivo urbano, 1,63 euros. Por tanto, confunden o que é o precio teórico, o que é o precio real. Moitas gracias, señor concelleiro. Rematadas as intervenciones, procedemos á votación. Hai 2 votos particulares. Primeiro, voto particular do Partido Popular ao punto 4. Votos a favor. Votos en contra. 19. Abstencións. Queda rexeitado o voto particular do Grupo Popular por 5 votos a favor, 19 en contra e 3 abstencións. Hai un segundo voto particular do Bloque Nacionalista Galego. Sometemos a votación. Votos a favor. Contra.
Abstencións? En contra. Non hai abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor e 19 máis 5, 24 en contra. Procedemos á votación do punto cuarto. Votos a favor? En contra? 0 abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Pasamos ao punto quinto. Ordenanza fiscal reguladora do recargo municipal sobre o imposto galego sobre as estadías turísticas. Pasamos á aprobación definitiva. Ten a palabra o señor conselleiro de Facenda, señor Aneiros. Ben, bo día de novo, neste caso, para aprobar esta nova tamén ordenanza municipal que se refire ao imposto autonómico, o imposto aprobado polo Parlamento de Galicia, o imposto aprobado pola Xunta de Galicia para as estadías turísticas e que deixa aos concellos a fixación das tarifas correspondentes ás pernoctacións que se realicen no seu ámbito municipal, no seu termo municipal. Por tanto, o que aquí facemos hoxe é aprobar esas tarifas que permite, que regula a lei autonómica sobre o imposto en estadías turísticas, en estancias ou establecementos turísticos. Hai que decir, en segundo lugar, que este é un tributo que grava aos visitantes da cidade de Vigo que pernocten en establecementos ou vivendas turísticas. Esta tamén é unha característica que hai que destacar, non solamente os establecementos hoteleiros, os establecementos de hostelería tradicionais, senón tamén as vivendas turísticas e as vivendas de uso turístico que tamén pasan a estar gravadas, porque hai que dicilo, esta recarga non grava aos vigueses, grava as persoas que visitan a cidade para contribuir ao pagamento dos servicios públicos que tamén consumen da cidade, o consumo de auga, o consumo de limpeza, o consumo de seguridade e outros servicios públicos que usan de forma intensiva en ocasións as persoas que visitan a nosa cidade. Son unhas tarifas tamén adecuadas e axeitadas dentro do máximo que permite a normativa autonómica, moito máis baixas das que permite a normativa autonómica, por lo tanto, unhas tarifas, digamos, que permiten esa implantación progresiva deste imposto autonómico no ámbito da cidade de Vigo. Ademais, hai que destacar que a recadación por esta recarga sobre o imposto turístico se destinará a infraestructuras turísticas. Por lo tanto, o propio sector turístico vai a ser beneficiado por parte desta recadación que se realice con cargo a esta recarga turística. Dicía que hai unha aprobación, unha implantación progresiva. A entrada en vigor será o 1 de outubro de 2026, pero cun período transitorio que permitirá tanto os establecementos de hostelería como os demais aplicadores deste recargo sobre o imposto autonómico aplicar esta taxa sobre estancias turísticas, unha transitoriedade que permite que solamente se graven 2 noites do máximo legal ata o vindeiro mes de xullo de 2027, que os cruceiros tamén teñan unha moratoria que permita planificar a súa estadía no ámbito do Porto de Vigo tamén ata o 1 de xullo de 2027. Falaba tamén dunha tributación moderada nesta taxa municipal, nesta nova taxa municipal derivada dese imposto autonómico, e quero destacalo de novo poñendo datos. É un 27% máis baixa e un 27% máis barata que a taxa que ten establecida xa Coruña e que ten establecida tamén a cidade de Santiago. A cota sin IVA oscila entre os 75 céntimos e o 1,82 céntimos de euro para aquelas persoas que se aloxen en establecementos 5 estrelas da cidade, por lo tanto, cunha progresividade tamén na cuantía. Hai que destacar tamén que non só é unha taxa máis baixa que a que ten a cidade de Santiago ou a que ten a cidade da Coruña, senón tamén a que teñen outras cidades do contexto do Estado e outras cidades tamén
da Península Ibérica. Estamos cunha taxa moito máis baixa que a que ten establecida, por exemplo, a cidade de Lisboa, que ten 2 euros, a que ten establecida tamén Porto, a través do Porto de Lixoes, con outros 2 euros, e a que teñen establecidas outras cidades, como poden ser Barcelona, que teñen entre 9 e 11 euros, ou Bilbao, entre 6 e 7 euros. Por tanto, nos coloca tamén na cidade máis barata, con menos imposto, neste caso, sobre as estadías turísticas, non solamente da fachada atlántica da península, sino tamén do contexto norte da cidade do país español, do Estado español. Por tanto, non solamente nesa L somos o imposto máis barato de todas as cidades. Como digo, a adaptación e a regulación dese imposto autonómico ao ámbito da cidade de Vigo, unha cidade de Vigo que recibe turistas, que quere seguir recibindo turistas, e por eso esa implantación progresiva da taxa turística e tamén esa menor tributación que outras cidades do contexto de Galicia. Para esta cidade que representa o 30% do turismo da provincia de Pontevedra, que é a primeira cidade turística xa da comunidade autónoma de Galicia. Por tanto, dentro desos parámetros, esta tributación baixa, esta tributación reducida, esta implantación progresiva da ordenanza da recarga turística. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos, turno do BNG. O debate que hoxe temos sobre a taxa turística en realidade non vai de poñer ou non unha pequena recarga ás estadías turísticas despois de que o concelleiro presumise do baixa que vai ser. O debate real é outro. Quen paga os custos do modelo turístico que se está a promover en Vigo e a favor de quen se goberna esta cidade. E desde o Bloque Nacionalista Galego témolo claro, non pode seguir sendo a veciñanza de Vigo quen asuma en solitario os custos da saturación turística, da presión sobre os servizos públicos, do encarecemento da vivenda e da degradación da calidad de vida mentre os grandes operadores turísticos continúan facendo negocios en contribuir de maneira proporcional. Por iso presentamos un total de 15 emendas parciais, todas elas rexeitadas polo Goberno, porque a proposta do Goberno municipal é, sendo claros, un simulacro. Unha taxa turística de mínimos, de moi mínimos, como presumía agora o señor Aneiros, pensada máis para aparentar que para actuar de verdade sobre os impactos do turismo masificado. E digo masificado porque Vigo está a sufrir xa as consecuencias evidentes dun modelo turístico desordenado e caprichoso para o seu goberno. Non falamos dunha hipótese futura, falamos dunha realidade xa presente. Falamos dunha cidade onde os pisos turísticos son xa 7 veces máis que o número de vivendas dispoñíveis para alugueiro residencial, mentres millares de persoas teñen enormes dificultades para acceder a unha vivenda. Falamos dun centro urbano cada vez máis tensionado. Falamos dunha presión crecente sobre o espazo público, os servizos municipais e a mobilidade. Falamos, en definitiva, dun modelo de cidade que corre o risco de converter Vigo nun parque temático para visitantes mentre se expulsa a súa propia veciñanza. E frente a iso, que propón o goberno de Abel Caballero? Pois unha taxa ultra reducida, chea de excepcións, con rebaixas injustificadas e con auténticos agasallos fiscais na mellor política de dereitas para os grandes intereses turísticos. Porque iso son os períodos de carencia para os cruceiros até 2027 as bonificacións para as estadías longas, agasallos fiscais. E mentres tanto, a veciñanza que sofre os efectos da especulación inmobiliaria, da xentrificación ou da masificación turística non se lle ofrece ningunha compensación real. Desde o BNG defendemos algo moi diferente, defendemos unha taxa turística útil, xusta e ambiciosa. Unha taxa que aplique o 100% do máximo legal permitido, porque quen utiliza a cidade, quen obtén o beneficio económico da actividade turística, tamén ten que contribuir ao sostemento dos custos desta actividade. E isto non é ningunha extravagancia, non é nada extraordinario. Outras cidades galegas e do conxunto do Estado xa están a facer. Como ben se sinalaba, Santiago e a Coruña puxeron en marcha taxas turísticas sen inventar períodos de graza nin descontos a carta para determinados sectores. E ademais están a utilizar eses recursos para reforzar os servizos públicos, para mellorar o espazo urbano ou impulsar políticas de sustentabilidade. Por tanto, a pregunta é inevitável: por que en Vigo o goberno municipal decide protexer máis as navieiras e os grandes operadores turísticos cos intereses da cidade? Por que tanto medo a facer que o turismo pague o que lle corresponde? Nós temos unha resposta clara, porque este goberno continúa instalado nun modelo profundamente propagandístico, onde o importante é vender cifras de récord de visitantes, de millóns e millóns e millóns, que di Abel Caballero, de cruceristas que pasan apenas unhas horas, desfilan pola cidade, ou de luces, aínda que iso implique a aumentar os problemas da cidade real.
Pero BNG non quere unha cidade escaparate, nós queremos unha cidade habitável. Queremos un turismo racional, sustentável e compatível co dereito da veciñanza a vivir dignamente na súa propia cidade. E por iso, coas nosas emendas, propoñemos algo fundamental, que é unha parte importante, moi importante, o 40% da recadación da taxa turística se destine a políticas públicas de vivenda, que axude a paliar o problema de vivenda que provoca este modelo de masificación turística. E o resto da recadación debe servir para reforzar a limpeza, o mantemento urbano, a protección ambiental, o patrimonio cultural e os servizos públicos que soportan diariamente a presión turística. É dicir, que o turismo contribúa a mellorar a cidade que utiliza. Si escoitan, poden aprender algo. En definitiva, o que xe propoñemos desde o BNG co noso voto particular é algo moi sinxelo, que Vigo deixe de actuar como unha cidade sumisa aos intereses do turismo de masas, que a taxa turística deixe de ser un simulacro para se converter nun instrumento útil, que quen fai negocio coa cidade contribúa tamén de maneira xusta e que eses recursos se utilicen para protexer o dereito á vivenda, que é protexer o primeiro dereito da ciudadanía, que é o de poder habitar a cidade, que sirva tamén para mellorar os servizos públicos e garantir un modelo de cidade sustentável e pensado para a súa veciñanza. Porque Vigo o que merece é un futuro no que o turismo este ao servizo da cidade e non no que a cidade se coloque ao servizo do turismo. Queremos unha cidade que non só sirva para ser visitada, sino que sirva para ser vivida coa maior calidade de vida. Moito obrigado. Turno Grupo Popular. Buenos días. Me opongo frontalmente a cualquier tasa turística en la ciudad. Es lo que nos faltaba. Señora Neiros, ¿está de acuerdo con esta afirmación? Respóndame. Bueno, su opinión parece que no cuenta porque quien cuenta es la opinión de quien dijo esto el 9 de agosto del año 2023. Estas palabras que acabo de decir al abrir mi exposición las dijo el señor Caballero, señor Abel Caballero, sin que nadie le preguntase. Lo dijo voluntariamente. Y solo un par de años, unos cuantos años después, no es que cambie de opinión, sino que se erige en el máximo defensor de este nuevo impuesto. Bueno, pues un cambio de opinión del que estaría muy orgulloso Pedro Sánchez, porque con razón el señor Caballero es el presidente del Club de Fans de Vigo de Pedro Sánchez. La pregunta es, ¿qué ha cambiado? Pues me temo que nunca obtendremos una respuesta. Miren, el Partido Popular de Vigo no se opone a la tasa turística. A lo que se opone es a que un alcalde defienda una cosa y al cabo de unos años pues parece que cambia su teoría. Estamos en contra de que las normas que rigen esta ciudad dependan del pie con el que se levante el señor Caballero, porque él también ha defendido que no existen problemas de masificación en Vigo. Entonces, si tenemos un turismo ordenado, ¿por qué implantar una tasa? Una tasa que se va a aprobar sin aportar el detalle, las garantías y las transparencias que requiere una medida así. Por ejemplo, el expediente justifica la tasa por la supuesta presión que el turismo genera sobre los servicios públicos municipales. Pero esta afirmación así no basta solamente, porque no se incorpora una memoria económico-financiera que cuantifique el coste real atribuible al turismo en nuestra ciudad. No se identifica cuáles son los costes marginales que generan los visitantes frente a los que generamos los vigueses. Hay municipios cercanos y conocidos que duplican y triplican su población en temporada alta, pero este no es el caso de Vigo, ni mucho menos. Y además hay otro asunto que va más allá. ¿A dónde va a ir a parar el dinero de este nuevo tributo? Porque la ley dice que el 80% de los ingresos se deben destinar a políticas de turismo sostenible. Pero en esta ordenanza no se concreta cómo se va a encauzar esa obligación. ¿Se va a financiar algún proyecto vinculado a medio ambiente? ¿Se van a recuperar patrimonios culturales de la ciudad? ¿Van a restaurar edificios o monumentos históricos? ¿Qué servicios municipales van a mejorar? Porque lo que está claro es que el transporte urbano no lo van a mejorar. ¿O es que va a servir para poner más luces LED en Navidad? El sector turístico y también la propia ciudad tienen derecho a saber cómo se va a gastar cada euro recaudado. Un sector al que ustedes no han preguntado. Nosotros sí, estuvimos reunidos con ellos y lo más suave que nos dijeron es que esta tasa no tiene ningún sentido. Insisto, no es nuestra opinión, es la de ellos como expertos y afectados y perfectamente entendidos sobre este asunto. Por no hablar de cómo puede afectar al turismo nacional del que Vigo tiene una gran dependencia, porque
Salvo los portugueses, que pueden venir en cualquier momento, el turismo internacional que llega a nuestra ciudad es a través del Camino de la Costa. Y los peregrinos que no se alojan en el albergue están dispuestos ya a pagar el impuesto. Pero el turista español no está acostumbrado a este impuesto, le genera rechazo. Otro asunto, el impacto sobre el tráfico de cruceros. ¿Se va a gravar a turistas que ni siquiera duermen aquí? ¿Tiene algún sentido esto? Porque las navieras comparan costes, condiciones, rentabilidad y establecer un recargo sin analizar previamente sus consecuencias puede provocar desvíos hacia otros puertos alternativos. ¿Se ha evaluado el impacto que podría tener esta tasa en el comercio, en la hostelería y en el conjunto de actividades relacionadas con los cruceros? La respuesta es no. Y, sinceramente, creemos que una ciudad como Vigo, cuyo puerto es uno de sus principales motores económicos, no puede permitirse improvisar en una cuestión de esta relevancia. Y hay una última cuestión que tampoco podemos ignorar, que es la carga administrativa que se le traslada al sector, porque la gestión del recargo, la gestión de autoliquidaciones y el control documental recaerá sobre hoteles, alojamientos y operadores turísticos. Y esto puede resultar especialmente gravoso para pequeños negocios que ya soportan una elevada presión burocrática. Antes de imponer más obligaciones, el Concello debería evaluar el coste administrativo que tendrá esta medida y estudiar fórmulas para simplificar la gestión, porque Vigo lo que necesita son políticas serias, sostenibles y fundamentadas. Muchísimas gracias. Turno final, señora Neiros. En primeiro lugar, hai que felicitarse porque falou a voceira do Partido Popular e hai que invitala a que fale máis, porque cada vez que fala le lleva la contraria a su propio partido, a su grupo político. Eso voy a decir en castellano. La regulación de esta cuestión está en una ley autonómica, la Ley 5/2024, ley que aprobó la mayoría absoluta del Partido Popular en el Parlamento de Galicia. Ley que aprobó la mayoría absoluta del Parlamento de Galicia por el Partido Popular. Esa ley establece cuándo se puede gravar y a quién se puede gravar. Y establece que se puede gravar a los cruceros que atraquen en los puertos situados en la Comunidad Autónoma de Galicia. Habla de los impactos. Claro que hablamos de los impactos y del efecto de los impactos. Le acabo de decir que seremos el puerto más barato de toda la cornisa atlántica y de toda la cornisa cantábrica, con menos tasa que Leixoes, con menos tasa que Lisboa, con menos tasa que Coruña, en este caso, como puerto, y con una menor tasa que Santiago de Compostela. Grabando las viviendas turísticas, claro que sí, grabando las viviendas de uso turístico y las viviendas turísticas que hay en esta ciudad, porque también ahí se alojan personas, también ahí se consume el servicio de recogida de basura, también ahí se consume el servicio municipal de suministro de agua. Y sí, seguiremos siendo una ciudad atractiva, pese a que el Bloque Nacionalista Galego no quiera que seamos una ciudad atractiva para el resto de España, no quiere que seamos una ciudad atractiva para el resto de las personas que viven en Galicia. Seguiremos siendo una ciudad y un gobierno que, a través de la acción pública municipal, dinamice el sector económico de la ciudad. Porque ¿saben cuánto supone de media cada turista que viene a la ciudad de Vigo? Pues entre 60 y 100 euros. Si pernocta, se sitúa en la escala más alta. Si no pernocta, se supone que gasta una media de 60 euros cada vez que viene un turista a Vigo. Por lo tanto, dinamizamos el sector turístico, dinamizamos el sector comercial, el sector hotelero, el sector de servicios en esta ciudad a través de la tasa, de este recargo sobre la tasa municipal. Y al Bloque Nacionalista Galego, hay que volver a decir de nuevo, Cambio Galego, que sigue na utopía, sigue na utopía. E sigue tamén sen ter en conta o que din as leis. Sigue sen ter en conta que esa lei aprobada polo Parlamento de Galicia coa maioría do Partido Popular di cales son os destinos desa recarga municipal. E non fala, lamentablemente, de vivenda. Fala que esa taxa, ese recargo, esa recadación, ten que destinarse a instalacións, a infraestructuras turísticas, ao que adicaremos esa recarga municipal. E quere o Bloque Nacionalista Galego que incumplamos a lei galega. Fala de recargas superiores ás cuantías máximas que permite a lei galega. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego se sitúa de novo á marxe da legalidade, se sitúa fora do mundo real para seguir nese mundo utópico que só lle gusta a uns cantos e que non queren que Vigo siga sendo a cidade referente en turismo e a cidade máis barata, neste caso, nesta recarga turística do imposto autonómico galego. Grazas. Moitas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, procedemos ás votacións. Hai dous votos particulares do BNG do Grupo Popular. Procedemos á votación de voto particular do BNG. Votos a favor?
En contra? 0 abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor e 24 en contra. Voto particular do Grupo Popular. Votos a favor? En contra? 24, 0 abstencións. Queda rexeitado por 5 votos a favor, 24 en contra e ningunha abstención. E, finalmente, votamos o texto do dictamen, a ordenanza fiscal reguladora do recargo municipal sobre o imposto galego sobre as estadías turísticas. Votos a favor? Votos en contra? E 0 abstencións. Queda aprobada a ordenanza fiscal por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Pasamos ao punto 6º, ordenanza municipal reguladora das zonas de baixas emisións en aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz, señor López Font. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Sometemos a votación la ordenanza de las zonas de bajas emisiones. Es un documento con una estructura inicial de disposiciones generales en su capítulo 1, donde se establece el objeto, la actividad regulada, el régimen temporal de entrada en vigor y el régimen de utilización. En el capítulo 2 se establece la delimitación y me referiré básicamente, al ser un texto muy completo, a la parte más práctica, que es la que realmente le interesa a los ciudadanos. Se establecen 4 zonas: zona centro, Plaza de Portugal, Bouzas y Calvario. Y cabe destacarse en este aspecto que estamos ante zonas que ya tienen algún tipo de restricción al tráfico, la mayoría semipeatonales y peatonales. Nuestro objetivo prioritario con esta ordenanza, dentro del marco de la legalidad, ha sido que nadie se vea obligado a cambiar su vehículo por esta regulación. Por eso, esta ordenanza en concreto prevé la autorización general y se establecen una serie de excepciones, hasta 20, que permitirán el acceso, la circulación y el estacionamiento en estas zonas. A vehículos domiciliados en zonas ZBE y de alta en el padrón del impuesto, a vehículos adscritos a una actividad económica que ejerzan las zonas, a vehículos destinados al transporte de personas con movilidad reducida, a vehículos adscritos a servicios públicos esenciales, a motores y ciclomotores de 7 a 22 horas, a patinetes, para entendernos, a vehículos con la condición legal de históricos, a vehículos de administraciones públicas que presten servicios básicos, a vehículos industriales de empresas que presten servicios de suministro, agua, gas, electricidad y telecomunicaciones, a los autobuses que presten servicios a instituciones situadas en esas zonas, a taxis, a vehículos de turismo de arrendamiento con conductor, a vehículos de profesionales que entreguen o recojan suministros, a vehículos que accedan a talleres de reparación, a vehículos también necesarios para la realización de actos en vía pública aprobados por el Concello, a vehículos que accedan a servicios públicos de salud y enseñanza, a vehículos de personas trabajadoras en horario nocturno, y los restantes vehículos podrán acceder únicamente para estacionar en un aparcamiento de uso público o privado. Toda esta regulación, como decía, permite que nadie tenga que cambiar de vehículo. En cuanto a lo relativo a carga y descarga, se han incorporado las alegaciones para ajustarse a los horarios establecidos en la vigente ordenanza. Por tanto, está garantizada la continuidad de la actividad y circulación de los vehículos que tengan la necesidad de entrar en estas 4 zonas. Se evita el tránsito garantizando el acceso. También se establece en esta ordenanza el establecimiento articulado en 3 fases. La primera fase entra en vigor el día de entrada en vigor de esta ordenanza, que se aplicará únicamente a los vehículos sin distintivo ambiental. Una segunda fase
a los vehículos sin distintivo ambiental y con distintivo B, y finalmente una tercera fase que también incluirá a los vehículos C. Una vez que entre en vigor esta ordenanza, las personas que se detecten en las zonas de bajas emisiones recibirán una comunicación del Concello para que sean conocedores de la norma. Estamos ante un proyecto ambicioso, de 5,4 millones de euros, de los que 4 millones provienen de fondos europeos. En suma, sometemos a aprobación un texto legal, cobertura de todas las situaciones que se pueden dar, y también se añade en esta ordenanza un plan de actuación, creación, estrategia Vigo Ecodriving 2030, que englobará la gestión global de la movilidad para nuestra ciudad. Esta ordenanza da respuesta legal a la Ley de Cambio Climático, también a las decisiones de la Unión Europea y como respuesta obligada a las importantes cantidades de fondos europeos que ha recibido este Concello y que han permitido y están permitiendo un cambio histórico en la movilidad de esta ciudad. Insisto, un texto que cumple con la legalidad, con un plazo de enmiendas que tuvieron los grupos municipales y cuyas alegaciones fueron desestimadas por los servicios jurídicos de forma detalladamente motivada. Muchas gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Turno de grupos. Turno do BNG. Acabamos de ver na intervención do portavoz do Goberno o intento desesperado do Goberno municipal de sair do seu propio labirinto, non? Por iso nos traen a ordenanza de Rödinger, a que proíbe pero non, a que restrinxe pero non, a que vai vixilar pero non se sabe como, non? É claro que o proxecto de ordenanza de zonas de baixas emisións que hoxe presentan é a constatación dun fracaso rotundo. Insisten nun modelo fracasado, injusto e antisocial que demostra unha vez máis a súa desconexión absoluta coa realidade das maiorías sociais, coa realidade da rúa, coa realidade desta cidade, e por iso o Bloque Nacionalista Galego lle formulamos unha emenda á totalidade de devolución. Desde o BNG compartimos plenamente e de maneira coherente a urxencia de combatermos o cambio climático e os seus efectos. Defendemos en fisuras a necesidade de avanzarmos cara a unha cidade moito máis verde, máis segura, máis saudável e máis habitável, pero o camiño para lograr isto non pode ser o castigo, a exclusión e o afán recadatorio. Vostedes pretenden implantar un modelo de zonas de baixas emisións absolutamente contradictorio que non vai reducir sustancialmente as emisións, pero que sí vai sementar na nosa cidade millares de cámaras para multar. Pero o que nos din coa súa ordenanza é que quen teña cartos para mercar un coche eléctrico poderá circular libremente, sin acollerse a ningunha restricción, por a Praza de Portugal, polo Calvario, por Bouzas ou polo centro, mentres que a clase traballadora, as autónomas, os pequenos comerciantes que non se poden permitir o luxo de cambiar de vehículo, poden ser expulsados deses perímetros e sancionados con multas de 200 euros. Vostedes non pretenden combater a contaminación, vostedes o que fan é discriminar e castigar a veciñanza pola súa capacidade económica, aínda que agora, in extremis, pretendan camuflalo cunha morea de excepcións que non explican como van poder aplicar. Teñen tantas excepcións que o difícil vai ser entender cando van aplicar a norma. Mais o BNG lle dicimos que frente a este truco normativo, dende logo nos dicimos claramente que converter as zonas de baixas emisións nun privilexio de clase para que quen si ten un vehículo eléctrico non teña ningún tipo de restricción non é ecoloxismo, é un disparate. A realidade en Vigo é teimuda por moito que vostedes a queiran tapar con propaganda. Temos o parque de vehículos máis envellecido de toda Galiza e as viguesas e os vigueses non teñen vehículos de 15 anos por gusto, nin por romanticismo vintage, non son eses vehículos históricos os que vostedes tamén queren exceptuar. Téñenos porque a crise de prezos, esa inflación real e o empobrecemento de salarios precarizados non lles permiten outra cousa. Tendo en conta, ademais, que a nosa cidade xa ten o maior parque móvil de toda a Península Ibérica, con 1,5 vehículos por cada 2 habitantes, que producen máis de 300.000 desplazamentos diarios aos que se engaden os 90.000 vehículos que veñen da nosa contorna e supoñen a emisión de entre 600.000 e 750.000 toneladas de CO2 o ano, provocando, ademais, máis de 2.000 accidentes de tráfico cada ano, incluindo atropelos mortais na nosa cidade. Miren, dicímoslo con toda a rotundidade, o reto non é sustituir vehículos de combustión por vehículos híbridos ou eléctricos. O reto é reducir o uso prácticamente obrigatorio do coche particular, brindando alternativas reais para a veciñanza.
ordenanza. E por iso o que urxe é que vostedes actualicen o Plan de Mobilidade Urbana Sustentável que leva pendente de actualización dende o ano 2020. Vostedes camuflan a súa incapacidade de xestión detrás da ameaza de perder millóns de fondos europeos cun proxecto que vostedes elaboraron de maneira caprichosa sin discutilo con ninguén. Pero a única responsabilidade de que estemos neste canallón sen saída é súa, por teren agochado o proxecto no caixón por puro cálculo electoral, por non facer os deberes a tempo e, o máis grave, por desatender deliberadamente co seu sectarismo habitual a alternativa integral que o BNG lle formulamos hai xa 3 anos. E o peor de todo é que impoñen restriccións e multas sen ofrecer ningunha alternativa viável, porque para poder prohibirlle o uso a xente do vehículo privado, primeiro hai que garantir que teñan como moverse de xeito eficiente, rápido e limpo. E hoxe a mobilidade en Vigo está colapsada. Temos o peor servizo de transporte urbano en décadas. Por iso, en BNG dicimos con claridade que o que precisamos son máis buses e menos multas. Esa é a alternativa do novo Vigo que defendemos. Estamos a tempo de evitar unha nova equivocación de dimensións colosais e por iso que instamos é a abrir un proceso de diálogo real, escoitando o comercio local, o sector do transporte, as asociacións veciñais, convocando os consellos sectoriais de transportes, medio ambiente ou accesibilidade local que vostedes non quixeron reunir. Un modelo que aposte de verdade por aumentar as frecuencias do bus urbano, por recuperar liñas eliminadas e por facilitar a mobilidade peonil. Deixen de gobernar a golpe de improvisación e absolutismo. E esta emenda á totalidade que defendemos a través dun voto particular é unha oportunidade sincera para que rectifiquen, retiren esta ordenanza injusta e comecemos a construir entre todas e todos a alternativa verde e xusta que merece a nosa cidade. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Dende que en outubro de 2022 a Xunta de Goberno local acordara iniciar a tramitación para a posta en marcha das zonas de baixas emisións en Vigo, ata este maio de 2026 teñen pasado case que 4 anos. 4 anos de opacidade á cidadanía, de incumprimento de prazos comprometidos, pero, sobre todo, 4 anos de mentiras de Abel Caballero. Comenzando por cando dixo que as ZB son unha imposición da Unión Europea, algo rotundamente falso. O señor Caballero sabe o ben e por iso minte a conciencia para protexer o verdadeiro culpable desta polémica medida, que non é outro que o goberno de Pedro Sánchez, como tamén coa taxa do lixo, por certo. Miren, a Directiva Comunitaria de Calidade do Aire non exixe en ningún momento a posta en marcha das zonas de baixas emisións, senón que simplemente a recomenda como unha de tantas estrategias coas que acadar os obxectivos de termos unhas cidades con menos contaminación atmosférica. Pero deixa en man de cada Estado membro as políticas e ferramentas a implantar. Así que se hoxe estamos onde estamos é por culpa do PSOE, que en lugar de apostar por outras alternativas, tirou polo camiño máis restritivo a mobilidade dos cidadáns e o máis gravoso para os seus petos. Porque a segunda gran mentira de Abel Caballero é dicir que non se vai multar os vigueses que se salten as restriccións. Algo de novo rotundamente falso e convén que os cidadáns o saiban. Por moito que o negue o señor alcalde, o modelo de 4 zonas de baixas emisións de Vigo está baseado nun réxime sancionador para multar a quen incumpra a normativa, algo que ouviu decir o señor Font. Así se recolle no artigo 16 desta ordenanza, onde se deixa ben clariño que as infraccións cometidas serán castigadas segundo ditamina a Lei de Tráfico, que as cualifica de faltas graves e cifra as multas en 200 euros. Esa é a verdade dos feitos e, ademais, as mentiras de Abel Caballero. Porque unha cousa é que haxe un período de adaptación dun ano por cada fase e outra ben distinta é dicir que nunca, ou se cadra dentro de 20 anos, vaise multar. De feito, se esa fora a verdadeira vontade deste goberno, pódennos dicir por que rexeitaron a nosa emenda para ampliar dos 12 aos 18 meses o período de advertencia. Como se come iso? É que mesmo o concelleiro de Tráfico, señor Pardo, asinou en 2025 unha declaración responsable na que se comprometía a ter en marcha as zonas de baixas emisións xa multando antes do pasado 31 de decembro. Fixo para poder cobrar as axudas do Ministerio a Paz Vigo. 2 millóns de euros que moi probablemente agora haberá que devolver como tantas outras axudas polo seu incumprimento. Pero quen é aquí o que está poñendo en perigo millóns e millóns de euros, señor alcalde? Vostedes. Unha chapuza deste goberno como tamén o é que logo de 4 anos mareando non tiveran tempo suficiente de poñer en marcha o sistema de xestión para tramitar as autorizacións de acceso ás zonas de baixas emisións.
No artigo 10.6 da ordenanza se di literalmente que este Concello porá a disposición da cidadanía no prazo máximo de 2 meses tras a entrada en vigor desta ordenanza o dispositivo no que xestionar e obter os permisos. Ou sexa, que as zonas de baixas emisións van a entrar en funcionamento en Vigo sen que se poidan tramitar as autorizacións de acceso, o que vai a xerar máis confusión e caos entre os vigueses. Que van a notificar a 300.000 vigueses todos os días, señor Fon? Pero que chapuza esta? Como tamén é unha chapuza que as ZB entran en vigor cun plan de mobilidade urbana sostible absolutamente desactualizado no que estas áreas nin existen, ou que a estrategia Ecodriving 2030 non vai a estar lista hasta dentro de 2 anos. E xa veremos. E fronte a todo isto, frente a todo este despropósito, temos 2 modelos. O do BNG, que di que todo Vigo sexa unha zona de baixas emisións porque sei que considera que Vigo é como a Pontevedra compacto, porque en Santiago, onde gobernan, non fan tal. Tamén delimitan zonas e andan aquí vostedes co seu tema ideolóxica, como tamén no transporte urbano, a mentirlle aos vigueses. Ou ben o que nos propoñemos, que xa que temos o que temos, por culpa do PSOE, e non hai volta atrás, polo menos fagamos o que poidamos para aliviar os problemas que van ocasionar. Primeiro, atrasando o máis posible as multas, que sí que vai haber, está por escrito. Segundo, facendo excepcións de acceso en base á renda para non discriminar os condutores con menos recursos económicos como fan en Barcelona. Non, é que non van ter que cambiar de coche, non. Van multar e van multar os que menos cartos teñen porque non teñen coches ecolóxicos. Eso é así. Terceiro, abrindo unha lonxa do Concello cun teléfono de información para poder axudar de xeito presencial cos trámites a quen o precise. E, por suposto, hai que adiantar esa posta en marcha o primeiro día para poder pedir os permisos cando entren en funcións. E potenciando inequívocamente, obviamente, o transporte urbano. Propostas todas elas en positivo que foron rexeitadas por este goberno de Abel Caballero e por iso que as volvemos traer aquí cun voto particular para que novamente se retraten e lle digan aos vigueses a cara se lles queren facilitar a vida ou polas contra non lles queren axudar. Mais nada, moitas grazas. Seu turno final, señor López Fon. Gracias, alcalde. Yo comprendo que el día de ayer fue muy complicado tanto para PP como para BNG y que ciertamente hoy es un mal día después de lo de ayer. Pero miren, estamos ante un documento de sólida estructura jurídica por el que debemos de felicitar a la concejala y a los servicios jurídicos, que también han cumplido con una contestación jurídica a todas sus alegaciones. Y ciertamente es sorprendente, porque el resumen de las alegaciones es muy sencillo. Ni han leído el texto ni me han escuchado. Clarísimo. Ni lo han leído, ni han escuchado Guarde la silencio, explicación. señor concejal. Porque el Guarde Partido silencio. Popular se remite a multar menos, todo es fácil para ellos cuando no gobiernan en un ejercicio de barra libre. Y el BNG, escuchándole, da lo mismo sobre lo que escuchemos, porque el discurso es siempre el mismo. Da lo mismo turismo, da lo mismo transporte, es todo una enmienda a la totalidad. Le encanta a usted hablar de absolutismo. ¿Qué mayor absolutismo que estar siempre absolutamente en contra de todo? Pues la coincidencia es que nos han leído el texto y hay algo ciertamente hiriente, y es que en la ciudad que más se ha hecho por la movilidad, en la ciudad en la que hay últimamente millones de desplazamientos a pie, con el Vigo vertical y con todo lo que se ha hecho en movilidad, y ustedes dicen que esto es un completo fracaso. Ciertamente es el mundo al revés. No me extraña que el 2,2% de los ciudadanos piensen que ninguno de ustedes puede ser alcalde o alcaldesa. Si fuera yo, me metía en la cama una semana y no me levantaba. Pero ciertamente esta ordenanza lo que hace es marcar lo contrario a lo que ustedes están diciendo. Una serie de excepciones legales que permiten que la gente, que los ciudadanos no tengan que cambiar de coche. No, señor portavoz del BNG, no pretendemos que se compren obligatoriamente vehículos eléctricos. Muy al contrario, lo que tienen que saber los ciudadanos es que toda esta regulación que permite que no tengan que cambiar de coche, ustedes dos están en contra. Y ustedes dos serían los culpables si gobernasen de que esto ciertamente fuese así. Por lo tanto, esta ordenanza
cumple la ley. Esta ordenanza permite autorizaciones, porque sin ordenanza no podría haber autorizaciones. Y esta ordenanza es el mejor ejemplo del éxito de este Gobierno en movilidad, sí, señores, de la oposición, y ciertamente estamos ante un documento que va a permitir una implantación legal por Muchas mucho que a gracias. ustedes les pese. Muchas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, procedemos á votación. Dos votos particulares. Votamos, en primeiro lugar, o voto particular de OBNG. Votos a favor? Votos en contra? 23. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 23 en contra e ningunha abstención. Votamos a continuación o voto particular do Grupo Popular. Votos a favor? En contra? 22. 21. Queda rexeitado por 5 votos a favor, 21 en contra e 0 abstencións. E, finalmente, votamos a Ordenanza Municipal Reguladora das Zonas de Baixas Emisiones. Votos a favor? 18. Votos en contra? 8, 0 abstencións. Queda aprobada a ordenanza de aprobación inicial por 18 votos a favor, 8 en contra e ningunha abstención. Antes de pasar ao punto de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Quedou parado. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Pasamos ao apartado de mocións. Punto 7. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia o financiamento e o exercicio de competencias relacionadas con praias e litoral. Ten a palabra a señora concelleira. Adelante. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. O Servicio de Vixianza, Rescate e Socorrismo nas praias e espacios acuáticos constitúe unha competencia esencial para garantir a seguridade de milleiros de persoas durante a tempada estival, especialmente en municipios costeiros cunha elevada afluencia turística como é Vigo. Cada verán, o Concello de Vigo realiza un importante esforzo económico e humano para manter operativo un dispositivo de socorrismo profesional, dimensionado á realidade das nosas praias e ao incremento exponencial de usuarios durante os meses estivais. Un servicio que non só salva vidas, senón que tamén contribúe á calidade turística, á prevención de risgos e á imaxen da excelencia do noso litoral. Porén, un ano máis, as axudas da Xunta de Galicia destinadas
a esta financiación, a este servicio, volven a resultar claramente insuficientes para cubrir as necesidades reais dos concellos galegos, non só de Vigo. A Xunta anunciou para 2026 unha liña global de axudas de apenas 1,5 millóns para toda Galicia, destinada á contratación de socorristas en praias e espacios acuáticos municipais. No caso da provincia de Pontevedra, a cuantía total ascende únicamente a 372.500 euros repartidos entre 35 municipios. Unha cifra que, ademais de resultar claramente insuficiente, como lles dicía, para atender as necesidades reais dos concellos costeiros, supón incluso unha redución respecto ao ano anterior. No 2025, a provincia recibía alrededor de 404.000 euros, tamén unha cantidade ridícula, polo que Pontevedra contará este ano con menos recursos autonómicos para un servicio esencial que cada verán afronta unha maior demanda e maiores custos de contratación. Non me extraña que concellos do PP nin se molesten en acceder a estas axudas. Esta situación, esta reducción, resulta especialmente preocupante se se compara coa realidade demográfica e turística da nosa provincia. Pontevedra supera os 940.000 habitantes e concentra algúns dos principais destinos turísticos, como é Vigo, e praias con bandeira azul de toda Galicia, soportando durante os meses de verán unha presión poboacional moi superior á media anual. Resulta evidente, como lles dicía, que unha chega de apenas 370.000 euros para toda a nosa provincia non responde nin ás necesidades reais dos concellos, nin ao custo efectivo dun servicio que exixe persoal cualificado, cobertura diaria de luns a domingo, medios materiais e amplos horarios de vixiancia. No caso concreto de Vigo, o esforzo económico municipal evidencia aínda máis este desequilibrio institucional. O Concello destiña alrededor de 850.000 euros exclusivamente ao servizo de socorrismo, seguridade, salvamento e axuda ao baño durante a tempada estival, garantindo só neste servicio 70 socorristas, máis de 24 axentes da Policía Local, persoal sanitario especializado e equipos de limpieza e mantemento. E, como lles dicía, fronte a este esforzo económico e humano, a achega prevista pola Xunta de Galicia, en particular para Vigo, apenas alcanza os 30.000 euros. De risa. Unha cantidade claramente simbólica, insuficiente, que non garda ningunha proporción co custo real do servicio que presta a nosa cidade. De feito, o importe da subvención resulta tan ridículo que en termos administrativos e de xestión prácticamente custa máis preparar toda a tramitación o papeleo necesario que a axuda da Xunta. E como lles dicía, hasta cidades do PP nin se molestan en pedir esta axuda. Esta situación volve a poñer de manifesto a falta de compromiso real da Administración autonómica cos municipios costeiros que sosteñen durante o verán boa parte dos servicios públicos vinculados á seguridade, ao turismo, á protección civil, etc. Ademais, resulta especialmente preocupante provocar como a Xunta de Galicia, tras asumir novas competencias en materia de xestión do litoral, parece centrar o seu interese prioritariamente na concesións de autorizacións e actividades privadas vinculados ao uso económico da costa, mentras continúa sen concretar medidas reais de colaboración económica e técnica para aquelas actuacións públicas destinadas á mellora, á conservación e ao mantemento das nosas praias. Moitas grazas. Moitas gracias, señora concelleira. Turno de grupos. Turno do BNG. Moi bo día. As praias de Vigo son un dos maiores patrimonios ambientais e, como tal, precisan duns servizos adecuados de socorrismo, salvamento, seguridade e asistencia. Por iso, o BNG tamén demandamos da Xunta de Galiza un maior compromiso económico no financiamento destes servizos, especialmente nun contexto no que os custos aumentan ano tras ano e os concellos costeiros asumen prácticamente en solitario a maior parte dese esforzo. Mire, señora Rodríguez, as nosas praias son un referente con singularidade propia, sen a necesidade de investir cantidades insentes de cartos públicos en campañas publicitarias como reclamo para ser visitadas
ou en competir, por exemplo, con Sanxenxo en ser o Concello galego con máis bandeiras azuis. Vemos que esta semana non é o único que compitemos con Sanxenxo que queren competir, e tamén queren competir con quen ten maiores visitas da realeza. Aí non nos van a ter o seu carón, pero sí que compartimos que ese valor natural ten que vir acompañado de melloras neses servizos. E concordamos coa solicitude para que a Xunta de Galiza aumente a partida orzamentaria de 1,5 millóns de euros para estes servizos a repartir entre todos os concellos galegos e que no caso de Vigo apenas achega é duns 30.000 euros. Unha ridícula cantidade que non cubre nin o 5% do custo do servizo que paga o Concello de Vigo. Ridícula no económico e antisocial nas bases da convocatoria, afondando aínda máis no fomento da privatización destes servizos por parte dos concellos, xa que cada vez son máis as empresas privadas que os xestionan. Por suposto que exiximos a Xunta de Galiza que incremente eses 30.000 euros e que cofinancie os custes dos servizos de socorrismo, salvamento, asistencia sanitaria e accesibilidade, porque é evidente que a Xunta do Partido Popular leva anos sen desenvolver unha política de apoio aos concellos costeiros galegos. As liñas de axuda son insuficientes, chegan tarde e non responden ás necesidades reais de cidades como Vigo, que soportan unha forte presión sobre o seu litoral e sobre os seus servizos asociados ás praias. Mais tamén denunciamos a moi mellorable xestión dos servizos que ten que ofrecer o Goberno municipal. Non poden limitarse vostedes a trasladar permanentemente toda a responsabilidade á Xunta de Galiza, mentras existen cuestións de competencia municipal que continúan sen resolverse adecuadamente. O que pasa, o que sucede, é que tampouco queren facelo. E desde o BNG demandamos, tal e como trasladamos na nosa emenda, e así yo remitimos moitas veces nas comisións informativas, melloras como a ampliación dos horarios alongando os servizos de socorrismo dende o 1 de xuño ata o 15 de outubro, o seu horario continuado de accesibilidade tamén para o baño para as persoas con mobilidade reducida. Ou o reforzo do transporte público, que xa de por sí é precario en toda a cidade, pero vese agravado nos horarios de maior afluencia ás praias e nas fins de semana. Adecentamento e sinalización dos aparcadoiros, calidade das instalacións mobiliario urbano anexo como bancos, mesas, fontes e duchas que non están operativas en moitos meses do ano, xa que vostedes esquecen que hai moitos usuarios, moitas usuarias, moitos clubes deportivos que practican prácticas deportivas acuáticas que empregan as praias en períodos non estivais. O arranxo dos accesos a pasarelas das praias, que o BNG temos demandado en numerosas ocasións, porque do mesmo xeito que defendemos que os lumes apáganse nos invernos coa prevención nos montes, o mantemento, protección e calidade dos servizos hai que programalos e executalos nos meses anteriores para que cando chegue o verán a cidadanía viguesa poda disfrutar das praias e non teñamos, por exemplo, agora, ás portas de xuño, a duna da praia da Calzoa sen protección ou o muro da finca Mirambel con perigo de derrubo no entorno da praia de Canido. Por non teñen nin actualizados os horarios e os servizos para este ano 2026, estamos a unha semana de xuño. Porque este goberno municipal é moi amigo da inauguración e da foto, pero inimigo do mantemento e a conservación. Exiximos, en definitiva, que o Tesouro Natural dos Xerais de Vigo veña acompañado dunha maior dotación económica por parte da Xunta, cunha mellor planificación plurianual preventiva ante as potenciais consecuencias dos temporais. E máis, en mellores servizos cunha revisión e mantemento dos accesos ao litoral precisamente para evitar que os danos non se acumulen e as actuacións acaben sendo máis custosas e máis lentas. E todo isto sen renunciar a emprender o camiño da naturalización das praias que o Bloque Nacionalista Galego defendemos para non volver a repetir erros do pasado, como volveu insistir o seu goberno municipal nas praias de Samil e de Bouzas, insistindo no cemento. Moitas grazas. Turno do Grupo Popular. Ten a palabra. Sí. Bos días, señora Rodríguez. O Concello que non cumpre as obrigacións legais máis básicas de protección civil non ten moral para pedir nada a ninguén. Vou ser moi específico e moi concreto porque é un risco directo para as familias viguesas. O Concello de Vigo ten un plan de emerxencias municipal, un PEMU, que foi redactado e registrado no 2007. Dixen ben, no 2007, 19 anos sen actualizar. Un documento que, por lei, non pode ter capricho municipal
por lei é unha lei nacional que debe estar vixente, operativo, revisado regularmente cada 4 ou 5 anos. A Axencia Estatal de Protección Civil especifica isto especificamente nas súas directrices. Non é unha recomendación, é unha obrigación. Estamos ante un incumprimento manifesto e grave da normativa nacional de protección civil. Isto é unha negligencia administrativa, porque un PEMU, un plan de emerxencias municipal, desactualizado, significa non coñecer que recursos ten o Concello a día de hoxe, que protocolos de comunicación existen. As familias viguesas están navegando cun mapa de 2007 en caso de crise. Pero hai máis. Mire, o Concello de Vigo é titular da presa de Zamáns, señor alcalde. Mire, saben que significa ser titular? Que o Concello é o responsable legal da infraestructura, da información e a aprobación do protocolo de emerxencias en caso de incidente. Non é delegable, non é transferible, é responsabilidade directa do Concello de Vigo. Ahora ven o problema. O plan de emerxencias da presa de Zamáns foi redactado e aprobado. Correcto, está ben. Pero despois, saben que pasou? Non se implantou, desapareceu, non a gaveta, non queixón, non se informou a población. Cero difusión, cero adestramento, cero protocolo activo. Isto non é un problema técnico ou burocrático. Isto é responsabilidade penal potencial, porque se mañán houvese un incidente na presa de Zamáns, só un pequeno incidente, e as familias viguesas non sabríamos como que existe unha presa onde está, que teríamos que facer en caso de emerxencia. Mire, de quen sería a culpa? Do Concello, de vostedes, porque teñen a obrigación legal de informar e incumpriron sistemáticamente esta obrigación. Isto non é un papel burocrático máis, non. Estamos a falar de riscos que non están ben xestionados. Seguimos. A Directiva Europea de 2007, /60 da Comunidade Europea sobre a avaliación de xestión de risco de inundacións, coa transposición estatal feita no 2015, establece a obrigación dos concellos con risco manifesto de alagamento que deben de ter un plan municipal de inundacións. Vigo é un municipio costeiro, con ría, con temporais, con historia documentada de alogamentos. A normativa europea é explícita, debe de ter ese plan. 11 anos despois, a realidade é que non temos, a día de hoxe non existe redactado, non existe aprobado, non existe nin publicado. Claro, se non hai, isto é un cumprimento directo dunha obrigación europea. Conclusión, vostedes, o goberno municipal, son responsables de non ter un plan de emerxencias municipal, un plan de emerxencias da presa implantado e comunicado, un plan de inundacións publicado. Se o Concello non ten capacidade técnica, podría redactar estes planos, contraten a un despacho especializado que pode axudarlle a facelo. Pero mire, no Grupo Popular exiximos hoxe neste pleno públicamente ante a ciudadanía que o Concello se comprometa a cumprir, que actualice o PEMU antes do 30 de xuño de 2026. Son 19 anos, alcalde, 19 anos sin estar actualizado. Non é negociable. Redacten e aproben o plan de emerxencias da presa de Zamáns. Fagan, non vale telo redactado, impleménteno. Publiquen o plan municipal de inundacións antes do 30 de decembro. Cumprir a directiva europea, publicar na web municipal con acceso público non tampouco é negociable. Realicen o adestramento e simulacro público en todos os casos. Mira, a seguridade ciudadana e transparencia. A población debe estar e exixe que estén todos estes plans actualizados e postos a disposición. Mire, cando despois se pasase algo, despois nos tiraremos, como xa estamos facendo sempre. Mire, non é por falta de diñeiro, é por falta de rigor institucional. E despois veñen vostedes a este pleno a dicir asunto que poña diñeiro para socorristas. Non, primeiro cumplan vostedes. Por todo isto, o Grupo Popular vai a votar que non. Vai a votar que non. Primeiro, actualicen, porque o risco das cidades non se pode facer. Moitas gracias. Turno final, señora concelleira. Menudos 5 minutos máis largos. E sen falar absolutamente nada das praias de Vigo. 56 praias en Vigo, que é o do que va a moción, de que a Xunta pon 30.000 euros e o Concello pon máis dun millón de euros e vostede non foi capaz de buscar ninguna argumentación para falar
en contra desta petición que facemos no Concello de Vigo desde o Goberno. Manda narices. O sea, falou de protección civil, da presa de Zamáns, das inundacións, pero os bañistas de Vigo e os turistas, que lle importa toda esta argumentación que fixo vostede aquí? De verdade que lle parece serio falar da presa de Zamáns nunha moción das praias de Vigo, na que asunte... Por favor, me deixa falar? Me deixa falar? Eu non interrumpín para nada. De verdade lle parece serio falar de que a Xunta aporta 30.000 euros para as praias de Vigo? Non lle parece interesante coger e centrarse nesa argumentación? En 56 praias de Vigo, non? Non lle parece? Pois lle digo unha cousa. Aquí, o seu asesor da Diputación da Diputación de Pontevedra, aquí un dos seus asesores que cobra 60.000 euros, Javier Bas, fai poucos anos pediu á Diputación de Pontevedra que apoiase o socorrismo porque as cidades do litoral lo estaban pasando mal. En concreto, solicitaba a las administraciones, non só a Xunta, senón tamén a Diputación de Pontevedra, que los concellos que colaboramos con competencias que non nos corresponden, porque aquí educación, bienestar social, sardines, etc., están poniendo pasta, moita pasta, para competencias que lle... Me deixa falar, por favor. Para competencias que son exclusivas da Xunta de Galicia. E que pasa cando eu pido aquí axuda para a seguridade nas praias de Vigo? Que vostede me fala da presa de Zamáns. Mandan narices. Cantos bañistas deben ir a esos pescadores que están ao redor, deben estar desesando que nos collamos e invirtamos allí para socorristas. Es que non ten sentido absolutamente ningún a súa aportación para esta moción. Por favor, que na seguinte, porque a vou volver a presentar, dentro de un ano, cando a Xunta volva a facer este listado, que lle dá máis apoio, que, oye, que dé apoio que queira, dá máis apoio que ao Concello de Vigo, cando non hai praias en pollo, senón playas fluviais. Manda narices, que vostede me enfada moitísimo que vostede non presente, non considera esta unha moción xusta dentro do Concello de Vigo para reclamar e que se tome isto a coña. Vamos, porque a seguridade das 56 praias, se non chega a ser polo Concello de Vigo, ben andaríamos se tuviéramos que depender da Xunta de Galicia. E mire, a emenda do bloque non houve... Moitas gracias, señora concelleira. Rematou o seu turno. Non acepto a emenda, perdón. Rematou o seu turno. Non se acepta a emenda, por tanto, rematado o debate, procedemos ás votacións. Punto séptimo, moción Grupo Socialista instando a Xunta a financiamento e exercicio de competencias relacionadas con playas e litorais. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Non pode ser. Votaron a favor. Venega, que voto? Votate, voto a favor. Se me parecía que era a favor. Por tanto, queda aprobada a moción por 20 votos a favor, 5 en contra e ningunha abstención. Pasamos ao punto octavo. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra a cofinanciamento das obras dos colectores do Estadio de Balaídos. Ten a palabra, señor portavoz. Su turno. Gracias, alcalde. De nuevo, buenos días a todas y a todos. Qué satisfacción poder traer esta moción al Pleno del Concello de Vigo y poder arrancar diciendo Vigo será sede del Mundial 2030. Ciertamente es una afirmación que nos llena de satisfacción, porque después de haber superado todas las trabas, después de haber pasado por un escándalo que tuvo ámbito mundial al cambiar una hoja de cálculo y después de una operación diseñada por Rueda, ejecutada por Louzán y con la complicidad de Vigo, también del BNG, efectivamente, podemos afirmar en este pleno
que Vigo será sede del Mundial 2030, cuestión que le importa poquísimo al portavoz del BNG. Y lo vamos a hacer con un proyecto presentado ante la Real Federación Española de Fútbol, que es precisamente un proyecto el que obtuvo la calificación de que debía de ser sede, que luego, por decirlo coloquialmente, nos birlaron. Un proyecto conocido por todos. Bueno, los que quisieron conocer este proyecto, porque los que estaban en esa reunión, representantes de la Diputación de Pontevedra y de la Xunta de Galicia, no lo quisieron conocer, no lo tuvieron en consideración y no lo firmaron. Por lo tanto, aclarar aquí que el proyecto para ser sede del Mundial 2030 que presentó esta ciudad fue con la firma del Concello de Vigo y del Real Club Celta de Vigo como usuario de las instalaciones, sin la firma de la Xunta de Galicia y sin la firma de la Diputación de Pontevedra, porque era un proyecto para cumplir los requisitos de la FIFA, materializado inicialmente en la grada de gol, que ya pueden ver ustedes, y con la necesaria ampliación de la grada de tribuna que requiere, como todo el mundo sabe, salvo el que lo quiere ignorar, de la obra adicional de los colectores paralelos. Por lo tanto, esto lo sabe todo el mundo y la Xunta de Galicia, en respuesta a las cartas enviadas por el alcalde, reconoció literal el consellero de la Presidencia que se comprometía en los estadios en los que sean confirmados sedes del Mundial. Volviendo a la afirmación inicial, es el momento de ejecutar ese compromiso en lo más inmediato, en la obra inicial que hay que hacer. Y en esa financiación, a tercios de las administraciones deben de estar Xunta y Diputación. Basta de excusas, basta de justificaciones, basta de argumentaciones peregrinas. Lo que ocurre es que el PP no quiere pagar. La jugada de Louzán, amparado por Rueda, ha costado un retraso de 1 año en la ejecución del proyecto. Y hoy, concelleiros y concelleiras del Partido Popular, no se puede perder ni un solo día. Y ya hemos descubierto cuál es la estrategia del Partido Popular. Con esas excusas, con esas justificaciones, ir retrasando las aportaciones comprometidas. Porque lo que ustedes quieren, como desde el principio, es que Vigo no sea sede del Mundial. Lo que ustedes pretenden es que no lleguemos a tiempo. Y en ese sentido es donde les desenmascaramos aquí para que tengan que aportar. Y la buena noticia es que la actuación que se debe de hacer en la grada de tribuna, la obra de colectores, empieza dentro de 10 días. Por lo tanto, como ustedes nunca quisieron que Vigo fuera sede del Mundial, me imagino que estarán ciertamente preocupados con que esta actuación se inicie, como decía, en unos días. Miren, seremos sedes contra todo, contra el PP de Vigo, y el proyecto lo conoce todo el mundo. Lo que sí es cierto es que es una broma esta de que queremos excluir a las administraciones. Es todo lo contrario. Llevamos llamando a la puerta de Xunta de Galicia y Diputación desde el primer día y se demuestra con hechos, muchos manifestados aquí, que lo único que ustedes ponen es trabas a este proyecto. Muchas gracias. Gracias, señor Font. Ten a palabra o grupo do BNG. Dicía o señor Font que a min como portavoz municipal do BNG non me importa, non me preocupa a cuestión de ser sede do Mundial. Eu lle teño que recoñecer que me importa infinitamente menos que a problemática que está a visibilizar neste momento o persoal da contrata da recollida do lixo que iniciou unha folga no día de onte e que se revolve contra a precariedade laboral, contra a contratación sen fraude, contra o incumprimento das listas para colar amigotes, e deso vostedes algo saben, que non se garanta o 100% do persoal ou que esta empresa incumpra o contrato que ten coa cidade, nunha das empresas que ten un dos
maiores contratos millonarios do Concello de Vigo e por iso o primeiro que quero facer é expresar o total apoio do Bloque Nacionalista Galego ás traballadoras e os traballadores do Servizo de Recollida do Lixo en folga e exixirlles que esta preocupación que manifestan co seo mundial a teñan tamén nos aspectos que atinxen a súa xestión municipal. Mire, eu, dende o BNG, lle teño trasladado a sensación de que vostedes utilizan a cuestión do mundial como unha especie de serpe de verán, a veces de inverno, como unha especie de entretemento, ¿no?, para alimentar o ciclo de noticias e para desviar a atención. Mas o certo é que a súa serpe acabou por se tornar culebrón, ¿no?, deses malos e longos, ¿no?, que había a finais dos 80. ¿No? E vemos ademais como ese culebrón colleu agora unha nova dinámica cunha competencia tan ridícula como ben pouco edificante entre o Partido Popular e o Partido Socialista para ver quen defende con maior decisión que Vigo sexa sede do Mundial. Mais o certo, nos feitos, é que estamos prácticamente no mesmo punto que a primeira vez que vostedes tiveron a consideración de traer esta cuestión a un pleno. Miren, non hai proxecto, señor Fon, e se o hai, eu lle reto a que me diga cantas páxinas ten e cal é o seu número de expediente para poder solicitalo de inmediato unha vez máis e se nos faga coñecedor a todos os grupos de oposición. Non hai proxecto para a reforma da bancada de tribuna. O que hai é o que vostedes chaman un anteproxecto que malamente pasa dunha sucesión de renders e de literatura algo lixeira para intentar xustificar un investimento que non foron capaces tampouco de cualificar. Non hai partida orzamentaria, entre outras cousas porque vostedes nunca lle dixeron á cidade canto vai custar a reforma necesaria para que Vigo poida albergar algúns encontros da celebración do Mundial de Fútbol 2030, pero hai 0 euros consignados, nin nos créditos iniciais, nin nas modificacións orzamentarias que veñen de tramitar nas últimas semanas. E tampouco hai ningunha licitación iniciada. Di o alcalde, novamente ausente nesta sesión, hai que recoñecer que neste pleno aguantou algo máis, progresa adecuadamente, un día vai acabar exercendo a súa competencia como presidente do pleno durante toda a sesión, confío niso de aquí a que remate o mandato, pero di o alcalde cada semana que a reforma da bancada de tribuna xa está en marcha. Son, de verdade, a fábula do emperador Espido, non? É o traxe do emperador a súa reforma da bancada de tribuna. Pero onde está iniciada? Se non teñen proxecto, se non teñen partida, se non iniciaron licitación e o único no que hai un lixeiro avance agora é en que repararon que había uns tanques de tormenta que hai que recuar, non retranquear, que hai que recuar para facer posible esa eventual reforma da que non coñecemos prácticamente nada. Mire, para que quede claro que a noso afán é constructivo, nós lle formulamos unha emenda de engádego. Non lle vamos cuestionar a proposta de acordo. E se incorporan esta emenda, conten co voto a favor do Bloque Nacionalista Galego nesta moción. E a nosa emenda de engádego é moi clara, non vai ser ningunha sorpresa. Que lle pedimos? Que instamos ao Goberno Municipal? A que presente diante deste pleno, que aínda non o fixo, e a que faga público o dossier da candidatura para que Vigo sexa sede mundial, incluindo información detallada sobre os custos e actuacións necesarias. Vostede di que hai proxecto, díganos cal é o seu número de expediente, faga o público para que todas as viguesas e vigueses poidan analizar tan magna obra. ¿No? En segundo lugar, que se encargue a elaboración dun informe independente de impacto económico que valore o eventual retorno para a cidade de ser sede do Mundial, porque xa non nos creemos as valoracións de Abel Caballero que cifra retornos soltando dados sobre unha mesa ou imaginando millóns e millóns de visitas día. ¿No? E en terceiro lugar, que se constitúa, como si se fixo por iniciativa dun goberno seu, do seu mesmo signo na Coruña, unha comisión informativa especial coa participación de todos os grupos políticos municipais como órgano de seguimento de todo relacionado co Mundial 2030. Vostedes quixeron facer da candidatura da sede de Vigo para ser sede precisamente do Mundial 2030 unha bandeira de partido. E o BNG lle levamos insistindo dende o primeiro momento en que se de verdade é unha aspiración seria, o que hai que facer é que sexa un proxecto de toda a cidade. E con esta emenda lle damos a oportunidade de facelo. Mais nada. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Buenos días, pues aquí estamos con otra prueba de la falta de propuestas del PSOE para Vigo, porque este asunto está más que debatido, pero Abel Caballero necesita siempre asentar su posverdad a base de repetirla muchas veces. Tú miente, que algo queda. Pues aquí seguimos nosotros dejando claro que el Partido Popular apoya a Vigo como sede del Mundial y el PSOE llevando la contraria, para que algo quede. La Diputación de Pontevedra apoyando a Vigo como sede del Mundial,
con una carta de compromiso y el PSOE diciendo lo contrario, para que algo quede. La Xunta de Galicia apoyando a todas las ciudades gallegas que fuesen sede del Mundial hasta con un acuerdo aprobado en el Consello de la Xunta. Y el PSOE diciendo lo contrario, para que algo quede. Y como la maquinaria propagandística de Abel Caballero nunca se detiene, toca asentar el mantra de que Diputación y Xunta no quieren participar en el retranqueo de los colectores de Balaídos, a pesar de que han dicho que sí. ¿Cuál ha sido su pecado? Pedir un proyecto. Para cualquier administración seria, rigurosa, pedir un proyecto, presupuestos y plazos de ejecución sería sinónimo de buena gestión. Para Abel Caballero es un no por respuesta. Pero lo peor no es eso. Lo peor es que ha transcurrido más de medio año y aún no han enviado ese proyecto. ¿Y por qué? Pues por una razón muy sencilla. Porque no quieren que entren en la financiación. Porque de lo contrario se quedarán sin su coartada para acusarlas de sus retrasos en las obras necesarias para poder abordar el Mundial. No quieren que Diputación y Xunta entren en la financiación y por eso han recurrido a Aqualia para hacerlo inviable. Pero que la ciudad sepa que si el PSOE no lo impide, estaremos ahí. Gobierno local de Vigo, háganlo posible. Poner problemas es muy fácil y eso lo manejan a la perfección. Ahora, aportar soluciones, eso ya les cuesta un poquito más. Busquen la fórmula para que pueda haber cofinanciación de las administraciones públicas que se tienen que implicar en la ampliación de tribuna. Lo expliqué el viernes pasado. Aqualia ya financia sus obras a través del recibo del agua y los técnicos consideran una anomalía que la Diputación de Pontevedra aporte dinero a una concesionaria municipal, además sin tener en cuenta qué precios medios se han utilizado. Y espero que no nos estén proponiendo desoír las indicaciones de los funcionarios. Yo sé que el PSOE es muy dado a los chanchullos con concesionarias. Aquí estamos escuchando a nuestras espaldas lo que sucede. Nosotros no vamos a caer en las prácticas del kilómetro cero de la corrupción socialista. Nosotros no queremos que ningún funcionario o ningún cargo público acabe en la cárcel como el señor Orue, declarado militante socialista por enchufar a la cuñada de Carmela Silva en una concesionaria. Nosotros no vamos a mover hilos para que una empresa privada se beneficie económicamente como parece que hizo el señor Zapatero. Repito, busquen el cauce administrativo adecuado para que el resto de administraciones públicas puedan poner fondos para esta obra. Y ya me anticipo, les insto a que no repitan la jugada con la ampliación de tribuna. Eso si es que algún día presentan el proyecto, porque seguimos sin él, seguimos sin proyecto, seguimos sin planificación, sin partidas presupuestarias y sin certezas de cómo se van a ejecutar las obras necesarias para el Mundial. Porque no pensarán que alguien se creyó las declaraciones del alcalde el viernes pasado sobre la hoja de ruta para convencer a la FIFA. Dijo que la hoja de ruta la conoce todo el mundo, que es la que se envió a la Federación Española. Bueno, pues vamos a consultarla, porque la tengo aquí. Mire, documento oficial del Concello de Vigo. Redacción del proyecto definitivo para ampliar la capacidad de tribuna. No para los colectores. Finalizado en el año 2025. ¿Dónde está? Licitación de la obra para ampliar tribuna, no para los colectores. Repito, último trimestre del año 2025. ¿Dónde está la licitación de esa obra? Inicio de las obras, mediados del año 2026, de las obras de ampliación, insisto, no de los colectores, de los que no se habla en esta documentación que enviaron a la Federación. Planificaban ustedes 6,2 millones de inversión solo en tribuna para 2026. ¿Y dónde están? No tienen nada, absolutamente nada consignado en presupuestos. Y no solo van con retraso, sino que manejan un cálculo presupuestario que duplica el estimado inicialmente. Pero hay más. Se habla poco de los centros y de los campos de entrenamiento. Aquí, Centro de Entrenamiento de Coruso. Según esta hoja de ruta que supuestamente conoce todo el mundo, la reforma estaría a día de hoy en fase de licitación. ¿Dónde está? No está. El señor Caballero ya no sabe qué decir, qué excusas poner y recurre a cualquier argumento para intentar salir del paso. Que sea verdad o que sea mentira es absolutamente secundario para él. En cuanto se vea rebufo, le pueden los nervios. Nada más y muchas gracias. Ten a palabra o señor Fon para pechar o debate. De nuevo, por decirle al BNG que está bien que reconozca que no le importa el Mundial, que solo le importan
otras cuestiones, evidentemente. Ustedes son la correa de transmisión de CIGA y ya dijo el secretario general de CIGA, lo importante es la confrontación. Ustedes, la forma de hacer política es la descalificación, su única forma de hacer política. Y con respecto al Partido Popular, pues decirle, señora portavoz del Partido Popular, que lo que no puede enseñar aquí es el documento de firma como apoyo al proyecto de Vigo, sede del Mundial, como condición de ser usted vicepresidenta de la Diputación y de la Xunta de Galicia. Por lo tanto, ustedes desde el primer momento no firmaron, señora Sánchez, no firmaron. Es que realmente ese es el motivo por el que usted no puede hablar nada absolutamente del Mundial. Y ahora resulta que la Diputación no puede hacer aportaciones. Ustedes que han convertido la Diputación en un territorio de subvenciones directas, a diferencia del gobierno anterior de la señora Carmela Silva, que todo lo gestionaban los ayuntamientos, ustedes que se saltan los reparos del interventor por todos los sitios y viene a decir aquí ahora que no puede. Claro, habla de proyecto y habla de gestión. Gestión debe de ser aquella de cargarse al secretario de la Diputación de Ría, aquella de cargarse al secretario, no, claro que no me escucha, al secretario de la Diputación de Pontevedra porque no quería entrar en los chanchullos de las oposiciones que hacían ustedes y una vez que se lo cargan al secretario salen las oposiciones como ustedes lo habían diseñado. Magnífica la gestión. Por lo tanto, mire, ustedes desde la Diputación pueden conveniar con este concello lo que decidan políticamente. Es absolutamente falso y mentira que no puedan conveniar con este concello cuestiones como la de los colectores de la grada de tribuna, porque efectivamente, si ustedes convenian con el concello, nosotros reduciremos el plan de inversiones, en este caso con Aqualia. Por lo tanto, señora Sánchez, usted es la vicepresidenta pufera de la Diputación con este concello. Usted le debe 3,9 millones a este concello que hemos tenido que pagar nosotros gracias a nuestra buena gestión económica. Por lo tanto, usted está descalificada como concejal y como vicepresidenta de la Diputación para dar ningún tipo de lecciones. Lo que tiene que hacer es pagar, porque es una pufera. Gracias. Gracias, señor Font. Imos someter a votación o punto 8 da orden do día, a moción do grupo. Señor Font, non. Pois sometemos nos seus propios termos a moción do Grupo Municipal Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 17 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Imos a pasar ao punto 9 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a reforzar e fortalecer a inversión no ensino público da cidade de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Mario Bedera, doutor en Dereito e secretario de Estado de Educación e Formación Profesional de 2010 a 2012, no seu artigo A educación pública como garantía de equidade, escribiu: os filósofos medievais distinguían dúas formas de liberdade: libertas a coaccione, ou protección xeral frente á opresión e a coacción política, e libertas a miseria, é dicir, o resgardo contra a tiranía que impón a ignorancia. Se hai unha actividade que garanta este último tipo de liberdade, esa é a educación. E se existe unha formulación da mesma que garanta a súa extensión a todos os cidadáns en réximen de igualdade, esa é a educación pública.
A educación pública é un dereito fundamental e un piar básico para garantir a igualdade de oportunidades, a cohesión social e o desenvolvemento económico de toda a sociedade. Con todo, en Galicia levamos moitos anos asistindo a un proceso continuado de desmantelamento do ensino público, que se manifesta na falta de medios e profesorados, no casi nulo investimento nas infraestructuras educativas. E hoxe falaremos da preocupante redución de unidades, prazas e centros educativos públicos. Na última década, a Xunta pechou en Vigo 8 centros de educación infantil e primaria e hai 40 aulas menos, a maioría de educación infantil. Esta situación, xustificada pola diminución da natalidade, non responde únicamente a criterios demográficos, senón a decisións políticas que priorizan o recorte de recursos na rede pública en lugar de apostar polo seu fortalecemento. E está a ter como consecuencia unha menor oferta de plazas públicas en moitos centros, mesmo naqueles na que a demanda de prazas supera as ofertadas. Vexamos un exemplo concreto. O CEIF Eduardo Pondal, un colexio público situado na parroquia de San Paio, que se estende pola estrada que vai ao aeroporto e sube a Madroa, unha zona onde predominan as vivendas unifamiliares. O CEIF Eduardo Pondal ten 2 unidades mixtas de infantil. Este curso que está rematando teñen un grupo de 17 nenos e nenas en 3 anos, 17 de 20, que ademais ponderan como 19. Todo un éxito na súa matrícula e no seu traballo, o que lle deu un gran impulso ao colexio. Pero isto non serviu de nada porque para o próximo curso a Consellería soamente lles permitiu ofertar 6 prazas de 3 anos e tiveron 7 solicitudes. Pois a única solución que lle daban era baremar e que o neno ou nena quedase fora do centro. Obrigados a rexeitar solicitudes a pesar de ter espazo físico, a pesares de ter este curso unha aula casi completa, a pesares do compromiso do profesorado. Claro, non vai a ser que lle teñan que incorporar unha nova profesora de infantil, aínda que neste curso que sepan vostedes que foron moi rápidos para suprimirlle unha de primaria. Unha familia do centro resumía moi ben nun correo enviado aos medios de comunicación. Decía, é o plan perfecto, lle quitan recursos aos colexios porque non teñen nenos e non deixan que entren nenos para non ter que meter recursos. E así, pouco a pouco, ir matándos. Clarísimo. E despois das protestas das familias e de ser noticias nos medios de comunicación, a Consellería failles unha proposta para admitir as 7 solicitudes. Separar os 17 alumnos e alumnas que son unha clase este curso e pasan a 4 anos. Unha metade estaría cos de 3 e outra metade cos de 5. Normal que as familias protestaran. Pois a proposta que terán que aceptar é deixar xuntos esos 17, pero xuntar nunha mesma clase os de 3 e os de 5. Todo isto sabendo que os de 3 que se incorporan novos poden ter 2 anos ata decembro e ter un período inicial de adaptación, e que estarán con nenos e nenas que rematan o ciclo e teñen que prepararse para primeiro de primaria. Neste cole nunca mezclaron 3 e 5 anos, pero farán moi ben, porque teñen grandes profesionais. Pero o problema é cando a Consellería responsable sobe números, nin nenos nin familias, só números, e o que non ve son máis recursos. O problema é cando a este colexio lle foi denegado sempre o servicio de transporte escolar a pesar das retiradas peticións dos centros e das familias. O problema son as políticas do Partido Popular da Xunta de Galicia. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra o grupo do BNG. Non imos a descubrir neste pleno nin no debate desta moción a política de recortes na educación pública e promoción da educación privada que a Xunta de Galiza leva ben practicando na cidade desde hai moitos anos, porque xa foron recurrentes as veces que tratamos demandas relacionadas non só coas inversións nas infraestructuras dos centros educativos, senón tamén a insuficiencia e recortes de persoal para unha docencia de calidade e poder así atender as necesidades que demanda actualmente a poboación escolar. E a ciudadanía non entende estes recortes cando falamos precisamente do profesorado
e do personal que traballa nos gabinetes de orientación, apoio educativo e atención á diversidade, por ser precisamente este o personal directo que actúa de primeira man e acompaña aos nosos nenos e nenas no día a día. A Xunta non quere ver, ou máis ben non quere atender, o que trasladan as direccións dos centros, as AMPAs e os propios equipos docentes. A demanda é clara, recurrente e prolongada no tempo. E non queren atendela porque a súa prioridade non é a educación pública, non o é, demostrano cada día. A Xunta escúdase para estes recortes na baixada demográfica e amortizar así as unidades reducindo o profesorado. Se realmente lles preocupase o máis mínimo de educación pública, se realmente lles preocupase, na vez de aproveitar esta circunstancia como excusa para recortar, para precarizar, veríano como oportunidade para reducir as ratios nas aulas, reforzando a atención individualizada e apostando decididamente por unha educación pública de calidade. Pero non, o PP sigue apostando, pois, por racanear e por precarizar o ensino público. A Xunta de Galicia ten competencias directas nesta materia e debe asumir a súa responsabilidade, tanto do que fai como do que non fai. E os recortes encubertos, a non cobertura inmediata de vacantes e a insuficiencia estrutural de profesorado especializado levan anos afectando ao ensino público galego e tamén aos centros da nosa cidade. E o que é máis grave é que esta situación normalizouse ata o punto de que moitos centros funcionan compartindo recursos insuficientes ou, no mellor dos casos, dependendo de reforzos temporais limitados. Isto é o que normalizou a Xunta do Partido Popular. E o BNG decimos que non. Dicimos que non porque a inclusión educativa garántese con personal suficiente, estabilidade nos equipos, recursos adecuados e prazas suficientes. E falando de prazas, o exemplo das escolas infantís de 0 a 3 anos, onde a supresión das aulas foi máis numerosa e ben clarificador. Estas xogan un papel fundamental e son un recurso imprescindible para permitir a conciliación laboral e familiar. E aquí os datos non minten por moita propaganda que nos queira vender o Partido Popular. As 9 escolas infantís públicas de titularidade da Xunta de Galiza, máis as 9 de titularidade municipal, suman 1.300 prazas e fanse totalmente insuficientes para cubrir a demanda das 5.000 existentes en Vigo, facendo que 3 de cada 4 solicitudes quedaran sen praza na ensinanza pública. 3 de cada 4. E desde o BNG, pois que levamos tempo reclamando unha planificación educativa seria, con criterios obxectivos, vinculado ao número e necesidades reais do alumnado e non simplemente a decisións orzamentarias, porque no BNG sí que apostamos e defendemos o ensino público. Por iso consideramos necesario apoiar esta moción e instar a Xunta a reforzar as plantillas docentes e os servizos de orientación e diversidade nos centros vigueses, paralizando a súa política de eliminación de aulas e revertir así a sangría do ensino público en favor do ensino privado e concertado que o Partido Popular leva executando 17 anos. E así o trasladamos na emenda que presentamos a esta moción, señor Alonso. Agora ben, no Goberno municipal tamén existen incumprimentos e déficits nas competencias propias do Concello en materia educativa. Desde o BNG levamos anos trasladando distintas demandas relacionadas co estado dos centros educativos de Vigo e coa falta de resposta municipal. E esas son cuestións que son da súa responsabilidade. Falamos de mantemento ordinario dos centros, de conservación de patios, accesos e instalacións e, sobre todo, lentitude en determinadas reparacións diarias dos centros educativos, como está a reclamar actualmente a AMPA do CEIP Josefa Alonso de Matamá, sen recibir solucións por parte da señora Alonso, responsable do ensino na cidade. A comunidade educativa precisa unha resposta integral e coordinada, e iso implica responsabilidade tanto pola Xunta como polo Goberno municipal, porque se algo non teñen estas dúas administracións é coordinación, e iso a quen está afectando é a cidadanía de Vigo. Grazas. Ten a palabra o Grupo Popular. Bos días de novo. Claro que é importante a educación. Así, señora concelleira, se invertimos en educación, pois non pasa como, por exemplo, o que escoitamos, que parece increíble, que digan que Pollo, por exemplo, fai un momento que non tiña praias. Eso, se houbera un pouco de... Bueno, sí. Bien, a cuestión, eso é importante. Perdone un momento. Sí. Perdón, É que non se escoita. Perdón un minuto. Está no uso da palabra o Grupo Popular e vamos a facer algo diferente. Por lo tanto, silencio.
Grazas, presidenta. E tamén sabríamos que cando hai que recurrir unha orden de axudas é no momento da publicación, non ao final da publicación. Entón sabríamos tamén se superamos iso. Mire, o PSOE de Vigo ven aquí hoxe, como sempre, a facer o de sempre, como antes. Non fago e botei a culpa a Xunta. Hoxe teño números que falan. Mire, Galicia recibe, Vigo, mellor dito, recibe 369 millóns de euros en investimento educativo da Xunta de Galicia. É a cidade que máis inversión recibe de toda Galicia. Levamos 31 millóns de euros só en obras de modernización dende o ano 2021. Co plan de nova arquitectura pedagóxica, sí, ese que o señor López Fon e a súa compañera non quixeron apoiar en Santiago. E aquí reclaman. Nestes momentos estamos construindo o IES de Navia, investindo preto de 10 millóns de euros. Unha nova infraestructura educativa. Mentras tanto, saben vostede cal é o orzamento municipal en educación? 18,3 millóns. É dicir, un 20% menos respecto ao ano pasado. E así, deixeme ser claro, a Xunta inviste 369 millóns e o Concello, que gobernan vostede, inviste 18,3 en caída libre. Pero aínda máis, saben que corresponde por lei a conservación dos centros educativos de infantil e primaria? Pois lle corresponde ao Concello de Vigo, non a Xunta, é competencia municipal. E que nós temos aquí un Concello que non inviste, que reduce orzamentos e que despois ven a este pleno a pedirlle a Xunta o que é de competencia del. É totalmente increíble isto. Agora, deixeme dicir que a realidade de educación en Vigo. A Xunta de Galicia incrementou recursos docentes cada ano. Hoxe temos 31.756 docentes. Máis profesores que nunca na nosa historia, a pesar dunha caída de 20.000 alumnos na última década. Se houvese desmantelamento, huberá menos profesores. Habría menos profesores e non. Mire, a realidade é ao revés. Cada curso temos máis docentes para menos alumnos. En materia de atención á diversidade temos hoxe 5.000 profesionais dedicados, case o doble que en 2009. E os resultados? Pois ben, Galicia lidera en España en inclusión educativa. Temos o 94% do alumnado con necesidades educativas especiais escolarizado en centros ordinarios. Iso non é desmantelamento. Iso é un sistema educativo inclusivo de calidade. Pero vostedes, o goberno municipal, que fan? Pois deixan 20 colexios sen porteiros vigilantes fai meses. E iso sí que é un problema real pos centros educativos. E despois privatizan o servizo. Hai reiterados problemas de limpeza e mantemento nos colexios que son responsabilidade do Concello, non da Xunta. E agora o alcalde anunciou a retirada das axudas para libros tamén. Mentras tanto, a Xunta incrementou as axudas ás familias un 25% nos últimos 4 anos. Libros de préstamo, bonos en material, matrícula universitaria gratuita e agora a desgravación fiscal polas compras escolares. E saben quen puxo 65 millóns de euros para axudar as familias cos comedores escolares? A Xunta de Galicia. E o Goberno Central do PSOE, que prometeu no seu programa electoral incrementar as axudas aos comedores, puxo 0 euros. O que sí fixeron foi cambiar o Real Decreto de Comedores incrementando os precios para as familias. Está constatado polas queixas que están dicindo ahora mismo as AMPAs. A que, mire, vostedes veñen aquí a falar de educación, pero só para atacar a Xunta. Mentras tanto, o Concello reduce orzamento, retira as axudas para libros, deixa colexios en vedeis, incumpre as súas competencias legais en conservación dos centros. A moción que traen aquí é pura demagoxia política, non busca mellorar a educación, busca o enemigo contra quen atacar. Nós, dentro do Partido Popular, somos responsables. Investimos 369 millóns en Vigo, construímos institutos novos, incrementamos profesores, reforzamos a inclusión, axudamos a familia. Ahora lle toca ao Concello que aumente o orzamento de educación, que non nos reduza un 20%, que cumpra as súas competencias legais de mantemento, que volva a financiar as axudas para libros, que arregle os problemas dos vedeis dos porteiros vigilantes. Por lo tanto, vamos a votar en contra desta moción non porque non nos preocupa a educación, senón porque defendemos con números, con obras, con resultados. Galicia lidera a inclusión educativa e, lóxicamente, se non hai rapaces, temos que redistribuir e hai unha normativa. Sempre se está cumplindo. O que hai de reforzos educativos se vai redistribuindo en función das necesidades puntuais que hai en cada centro. Pero se cumpren desde o minuto 1, e xa quixeran ustedes ter a cobertura das baixas temporales como ten a Xunta de Galicia. Moitas gracias por a súa xenerosidade, Presidenta. Eu escoito perfectamente.
Habrá para pechar o debate ao Grupo Social. Señor concelleiro, é vostede un experto en falar de todo menos do que se ten que falar. Pero é que eu lle recordo que traio moitas mocións aquí. Ao mellor ten que centrar un pouquiño a moción o que se presenta. A Xunta é unha experta en falar de recortes, cando fala de recortes nas plazas públicas, fala de axustes demográficos, ou fala de redimensionar a oferta, ou di tamén que o feito de que se bareme nun centro non implica que non haya prazas disponibles en centros do entorno. Onde está entonces esa liberdade de elección de centro da que tanto presume o Partido Popular? Ou esa liberdade é só para pedir outros coles que non sexan os coles públicos? A verdade é que hai un problema de baixada de natalidade. Que políticas plantexaron os populares para parar esa sangría demográfica? Porque Galicia leva perdendo durante moitos anos o capital humano máis valioso. Non só perde poboación, tamén perde talento cualificado. Miles de xóvenes galegos e galegas vense obrigados a abandonar a súa terra en busca de oportunidades laborais dignas, estabilidade económica, vivenda e un proxecto de vida viable. Eu sigo recordando o ano 2012, cando Feijóo reuniu a esos 60 expedientes, os mellores expedientes académicos. E que fixo Feijóo? Regaloulles unha maleta. Pois, se non temos xuventude, a ver como imos ter nenos e nenas. Según o Observatorio Demográfico Galego de Dinamización Demográfica, que depende da Consellería de Política Social, a fuga de talentos costalle a Galicia máis de 210 millóns ao ano, unha pérdida anual de como mínimo 1.353 nacementos, e se deixan de crear en Galicia ao redor de 470 novas empresas anualmente. Pois a responsabilidade é únicamente do Partido Popular da Xunta de Galicia. Señores concelleiros do Partido Popular, o que lle imos pedir ao señor concelleiro e ao señor Rueda é que non desmantelen o ensino público galego. Na pública temos recortes de persoal, sobrecarga de traballo, falta de especialistas, profesorado itinerante, supresión de aulas, deficiencias estruturais nas infraestructuras, recorte de plazas. O que pedimos é manter as unidades educativas existentes nos centros públicos vigueses. Os demais que pidan reforzar as plantillas docentes e os servicios de orientación, atención á diversidade e apoio educativo, adaptar as infraestructuras educativas ás necesidades do século XXI. En resumen, inversión no ensino público. Son vostedes unha administración, a Xunta de Galicia é a administración que ten todas as competencias, é unha administración pública. Aposten por unha educación pública de calidade para toda a cidadanía. Gracias, señora. Hai unha emenda do BNG, acepta? Non imos aceptar porque nesta moción non está preparada para facer enfrentamentos entre os distintos ensinos públicos. Non, tenme que decir se acepto ou non. Vale, xa está. A votación o punto 9 da orden do día, moción do Grupo Socialista. Votos a favor, votos en contra. Queda aprobada por 21 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 10 da orden do día, moción do Grupo Municipal Socialista demandando da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra financiamento de novas rutas dende o aeroporto de Vigo. Tengo a palabra o Grupo Socialista. Ben, bo día de novo a todas e a todos. Unha vez máis para defender a dotación económica necesaria para que o aeroporto de Vigo, o aeroporto de Peinadouro, o aeroporto do sur de Galicia conte con vos aos destinos que precisamos dende esta cidade, tamén desde esta provincia, tamén desde esta parte de Galicia. Nun dos puntos anteriores se falaba do dinamismo do orzamento do Concello de Vigo facendo modificacións orzamentarias e do inamobilismo do orzamento da Xunta de Galicia, que é o que estamos a presenciar cando a Xunta promete pero non modifica o seu orzamento para dotar partidas económicas concretas que permitan
permitan xa non só o que lle pedimos dende Vigo, senón que permita o que ela mesma di que quere facer, que é aportar 100.000 euros por cada novo voo que se opere dende o aeroporto de Peinador neste caso. Por tanto, é momento de que a Xunta de Galicia, de que o Goberno da Xunta de Galicia, que o presidente Alfonso Rueda modifique os seus orzamentos, ou ben, se modificar os seus orzamentos coas partidas que xa ten a Secretaría Xeral de Medios, que depende orgánicamente da presidencia da Xunta de Galicia, ou ben coas partidas que xa ten a Axencia Galega de Turismo, que depende tamén orgánicamente da Xunta de Galicia, dote, como digo, partidas orzamentarias precisas para dotar aos aeroportos galegos, singularmente o aeroporto de Vigo, de partidas cos que garantir a mobilidade nos voos a Madrid, a Barcelona, a Valencia, a Sevilla, a Málaga, a Tenerife, a Palma de Mallorca, tamén os voos internacionais, a Londres, a París, a Milán, a outros puntos de Europa, que precisan as nosas empresas, que precisa o noso tecido productivo para ser competitivos igualmente neste mundo globalizado. Porque non hai que esquecer, ou hai que destacar unha vez máis, que somos unha cidade que temos 300.000 habitantes, cunha área metropolitana que supera os 500.000 habitantes e con unha área de influencia que supera os 800.000 habitantes e case que chega ao millón de persoas, por lo tanto, con capacidade para ofertar voos dende e a o aeroporto de Vigo. Por lo tanto, é o momento de que tanto a Xunta de Galicia, que é a que ten competencias tamén en materia de turismo, de promoción turística, modifique os seus orzamentos para achegar recursos aos concellos para que poidamos promocionar estes destinos, os destinos que precisan as persoas que viven na nosa cidade, os destinos que precisan as empresas que traballan e que crean emprego na nosa cidade e tamén dinamizar o contexto da provincia. Porque o aeroporto non deixa de ser algo máis que un aeroporto dunha cidade, é o aeroporto neste caso do sur de Galicia e incluso tamén do interior de Galicia, porque moitas persoas dende Ourense viaxan tamén dende o aeroporto de Vigo. Por lo tanto, ese carácter metropolitano, ese carácter tamén galego que ten o aeroporto de Vigo ten que reflectirse nos recursos que achegue a Administración Autonómica para promocionar esos voos. Hai que criticar singularmente que cando a Administración Autonómica viaxa para promocionar Galicia, só promociona o Xacobeo, só promociona o Camiño de Santiago, solamente fala do Camiño de Santiago, solamente fala do Xacobeo, solamente fala de Santiago de Compostela. Nós non temos nada en contra de Santiago de Compostela, nin do Xacobeo, pero o que sí que reclamamos é o que nos corresponde como primeira cidade de Galicia, primeira cidade en poboación, primeira cidade en área metropolitana, que nos negaron, pero seguimos sendo un fenómeno metropolitano, primeira cidade en economía de Galicia. O que reclamamos é que esta cidade, que esta contorna, esta área metropolitana, esta provincia, teña o apoio da Administración Autonómica que é a competente para dotar de recursos para promocionar voos dende o aeroporto de Vigo. E tamén que a Deputación de Pontevedra non estea calada, que non estea calada frente a ese silencio e esa inacción da Presidencia da Xunta de Galicia tamén do Goberno da Xunta de Galicia. Que a Deputación promocione tamén un dos destinos máis importantes a nivel turístico de toda Galicia, que é Vigo. Que a Deputación de Pontevedra se molle e aporte polo menos un tercio do que precisamos para promocionar os voos dende o aeroporto de Vigo. Sobre eso vai esta moción, sobre a reclamación ás administracións de ámbito territorial superior a Vigo de que aporten como mínimo un tercio de recursos para promocionar o aeroporto de Vigo. Que non se queden nuns exiguos 100.000 euros por novo voo, porque iso supón, como moito, 600.000 euros en toda Galicia para vos, que aportaría a Xunta de Galicia. A Secretaría Xeral de Medios da Xunta de Galicia ten moito máis orzamento que estos 600.000 euros que aportaría para toda Galicia. Gracias. Ten a palabra o grupo do BNG. Miren, vostedes van de culebrón en culebrón, ¿no? Do Falcon Crest do Mundial ao Santa Bárbara de Peinador, ¿no? Son reiterativos nas súas iniciativas, mas desta vez sorprenden unha vez máis, pero para mal, ¿no? Porque após a sorprendente ratificación no pleno do mes pasado, nunha moción na que no seu texto
acertadamente non incluían que o Concello continuase a subvencionar aerolíneas privadas e unha rectificación que permitiu, por tanto, o apoio do Bloque Nacionalista Galego a esa moción, agora volven as andadas, mesmo xa non se privan de disimular de que do que estamos a falar é de subvencionar aerolíneas, non de outra cousa, e por iso colocan na súa moción, no segundo acordo, a demanda de que a Xunta de Galiza asuma un terzo, a Deputación outro terzo, e, por tanto, o Concello de Vigo o terzo restante, porque os terzos son 3, no custo de implantación de novas rutas que decida o Concello de Vigo. Nada a ver, o nivel de pulcritude e rigor da moción do mes pasado coa chambonada que nos traen máis unha vez esta volta neste pleno. Ademais, cun agravante, que vostedes critican con toda razón a insuficiencia dos recursos públicos anunciados por parte da Xunta de Galiza para a promoción aeroportuaria en termos de promoción turística en destino ou en orixe, pero vostedes tampouco cuantifican canto queren gastar de diñeiro público para financiar aerolíneas privadas. E nós insistimos na mesma posición coherente que o BNG leva defendido dende hai moitos anos. O modelo de subvencións é un modelo fracasado. E, dende logo, se hai unha administración que non é competente e que non ten que asumir, destinar nin un só euro de recursos públicos para alentar, para engordar aerolíneas que cando non lle gusta a cuantía lle resulta insuficiente, o que fan é voar fora da cidade, se hai unha administración que non o ten que facer é o Concello de Vigo. Non deben ser os concellos. O aeroporto non é do Concello. É un aeroporto da cidade, do conxunto da súa área e do conxunto do sur de Galiza. E ten que ser un aeroporto referencia no que é o marco da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Miren, vostedes volven a insistir en que o Concello e outras administracións do ámbito local destinemos recursos a esta cuestión nunha cidade que ten 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza segundo o índice Arope. Nunha cidade, compre lembralo, na que hai 22.000 viguesas e vigueses que teñen ingresos mensuais por debaixo dos 625 euros. Nunha cidade na que xa temos máis de 10.000 demandantes de vivenda protegida porque das 6.000 vivendas que prometeu Abel Caballero no ano 2007 non se fixo ninguna e a Xunta de Galiza apenas fixo 62 dende o ano 2009. Nunha cidade na que se siguen a producir cada semana desafiuzamentos en alternativa habitacional, vostedes nos volven co culebrón de que o problema estratégico, a prioridade para a cidade é ver como lle dedicamos inda máis fondos a subvencionar aerolíneas que cando se lles acaba a subvención ou non lles gusta, marchan. Por iso, nós o que lle propoñemos na nosa emenda é suprimir ese segundo acordo e adicionar algúns outros, que non son tampouco sorprendentes, que insisten na liña de abordar de maneira integral a aposta por Peinador. E é exixir a Xunta de Galiza que materialice o compromiso de establecer un marco de cooperación cos concellos e outras administracións para a captación de destinos e para consolidar os que xa existen, avanzando desta maneira na articulación dun sistema aeroportuario galego que, dende logo, teza sinerxías e cooperen as 3 terminais galegas, máis, dende logo, apostando decididamente por Peinador. En segundo lugar, a instar tanto a Xunta como o Goberno español a poñer en marcha un plan de dinamización do aeroporto de Peinador con medidas concretas e financiamento concreto, para que teñamos un aeroporto que poida abrir as 24 horas, non como todo agora, que desenvolva tamén as súas potencialidades no transporte de mercadorías e que recupere a torre de control presencial. E, por último, sí, inda que lles parece unha frivolidade, os que sí utilizamos o transporte público, os que non vamos en coche oficial, sí que entendemos que é prioritario, que sí que é importante que se poña en marcha un servizo de autobús express o aeroporto de Peinador como si existen outras terminais galegas. Esas son as propostas en positivo do BNG para poder seguir sumándonos a acordos que pidan o desenvolvemento das potencialidades que ten Peinador. Pero lle dicimos alto e claro, como sostemos en cada debate sobre orzamentos. A posición do BNG dende hai moitos anos é que nin un só euro do Concello para financiar aerolíneas. Dediquen eses recursos a atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses, que son moitas e que vostedes se negan a atender. Máis nada. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular.
Buenos días de nuevo. Pues aquí estamos para hablar de lo mismo y en los mismos términos que hace un mes. Insisto, si el Partido Socialista no tiene ningún tipo de cuestión que tratar sobre la ciudad de Vigo, que nos ceda alguna moción que nosotros sí podemos hacer aportación, porque al PSOE vigués le importa bien poco Peinador y así lo demuestra el hecho de que el alcalde esté ausente de este pleno. Y su soledad en este asunto es más que evidente, porque AENA, Diputación de Pontevedra, Xunta de Galicia y el sector están remando en la misma dirección. Xunta, Diputación y sector que no tienen competencias aeroportuarias. Quien sí las tiene es AENA, empresa participada por el Gobierno de España, pero Abel Caballero se muestra incapaz de levantar la voz frente a la misma. Jamás ha dicho una palabra en contra del ministerio de Óscar Puente, a pesar de que la actual estrategia de promoción de Peinador la ha concebido precisamente AENA. Y a esa promoción se ha sumado la Diputación de Pontevedra, la Xunta de Galicia, que curiosamente son el único objetivo de la furia de este alcalde. Mientras todos avanzamos en una misma dirección, Caballero se empeña en ir en sentido contrario, porque quiere reincidir en el error, insiste en seguir dilapidando el dinero que recauda de los vigueses, que cada vez lo hace con más saña, para dárselo a las aerolíneas que vienen, cobran y se van sin consolidar una sola ruta. En esa obsesión por pagar a aerolíneas, el alcalde de Vigo se parece cada vez más a Zapatero, con quien, por cierto, comparte otra cosa, y es que ambos viven en el pasado, ya que esta política que ha tirado por la borda 10 millones de euros de los vigueses, insisto, en la última década ha sido un fracaso evidente. No será mejor buscar alternativas, porque las hay. Con las bonificaciones de AENA y la promoción en origen de la Diputación y la Xunta, se podrán atraer nuevas rutas. Y más aún si se une el concello, como pedimos en nuestra enmienda. Son incentivos que se comprometen para el primer año, para que las compañías comprueben que es rentable operar en Vigo a mercado, para que comprueben el potencial de nuestra ciudad y de Rías Baixas. Es triste que un alcalde no crea en el potencial de su ciudad y que piense que Vigo solo puede tener vuelos si paga por ellos. Si se reuniese con las partes y analizase sus propuestas, no enviaría declaraciones ridículas a los medios de comunicación. Tampoco lo haría si acudiese a las reuniones a las que sí asisten, en cambio, conselleiros, altos cargos de AENA, altos cargos de diputaciones, reuniones de trabajo, tanto técnicas como políticas, en las que el Concello de Vigo no aportó nada. El propio gobierno local es tan consciente de su falta de peso y de razón que ni siquiera se atrevió a defender su posición de subvencionar líneas aéreas. Miren, si en lugar de aportar argumentos triviales en unas declaraciones enlatadas se interesaran por los casos de negocio que se proponen o por el trabajo desempeñado por expertos, se darían cuenta de que hay que cambiar el modelo. ¿O es que se creen que un vuelo entre Nueva York y Santiago de Compostela, como el que abrió United Airlines, se consiguió a golpe de talonario? No, no. Se consiguió gracias a un trabajo serio y riguroso. Santiago de Compostela puede tener una ruta directa a Nueva York a mercado y Vigo no puede tener una sola ruta internacional sin pagar. ¿Cómo le explican esto a nuestra ciudad? Ustedes critican que se promocione Vigo en ciudades sin conexión aérea, pero ponen MUPIs en Nueva York mientras las compañías abren rutas en Santiago. Bravo, son ustedes unos genios. Y ponen MUPIs también en Japón. ¿Cómo era eso que dijo el alcalde? ¿Para que vengan nadando o que vengan haciendo autostop? Ah, y además ahora incorporan una nueva queja, que el presidente de la Xunta no promocionó Vigo en China. Claro, pues con ese argumento, ¿qué más le da si no hay vuelo Pekín-Vigo? En fin, o falar non ten cancelas. Como parece que no les quedó claro lo que les dije hace 30 días, se lo repito, Abel Caballero no da órdenes ni a la Diputación de Pontevedra ni a la Xunta de Galicia. Asúmanlo, no queremos subvencionar aerolíneas. Acepten que hay otra forma de gobernar. El PSOE tiene la suya y nosotros tenemos la nuestra. Y los tiempos en los que Abel Caballero manejaba el presupuesto de la Diputación de Pontevedra se acabaron en el año 2023. Él ya no es el presidente de la Diputación en la sombra. Se lo
repito, señora Silva, y no peco de machismo porque podría decir lo mismo del señor Regades y del señor Losada. Machismo podría ser en todo caso que sus concejales, como el señor Aneiro, le digan a esta portavoz que alguien le escribe lo que tiene que decir. Pero cuando eso pasa, ustedes no utilizan el comodín del machismo. Miren, si el PSOE quiere decidir en qué se gasta el dinero la Diputación y la Xunta, sumen en las urnas los votos necesarios para ello. Se llama democracia. Nada más y muchas gracias. Vou darlle a palabra, señor Aneiros, para pechar este debate. Simplemente decir que levo uns días reflexionando e non vou a entrar en ningunha provocación da señora Sánchez, porque cada un se retrata co que di, co que fai, e a xente dai fora os conoce perfectamente. O din cada vez que falan, así que ningunha provocación. Pode vostede pechar o debate, señora Aneiros? A min a verdade é que me gusta escoitar a señora Sánchez. Sí, cada vez é máis importante escoitala porque, en fin, aporta sustancialmente a este pleno. Miren, señora Sánchez, estamos falando dun tema nuclear para Vigo. Estamos falando dun tema esencial para o tecido económico e productivo e social da cidade, da comarca, da área metropolitana, da provincia e do contexto de Galicia. Así que poñemos o foco donde hai que poñelo, que é en fortalecer unha das infraestructuras clave para o transporte que ten a Comunidade Autónoma de Galicia, para unha das infraestructuras claves de transporte que ten esta cidade e tamén a comarca de Vigo, a área metropolitana de Vigo e tamén o sur de Galicia por extensión. Isto tamén vale para o Bloque Nacionalista Galego, porque non falamos de subvencionar compañías, falamos ao contrario, de promocionar que as empresas, que o tecido productivo, que o tecido socioeconómico da cidade, da área metropolitana, da provincia e do sur de Galicia teña a capacidade de moverse a outras partes de España para facer negocio, para viaxar por placer ou para facer turismo, que teña a posibilidade de facelo e que non este coartado por non ter voz dende o aeroporto de Vigo. Porque hai unha cousa moi sinxela. Para ter voz hai que ter avións. E para ter avións hai que ter aeroporto. Por tanto, esa é a orde de prioridade. A campaña de publicidade en destino que propón a Xunta de Galicia con tan só 100.000 euros é papel mollado. É papel mollado. Se para toda Galicia, a Xunta de Galicia compromete 600.000 euros para promocionar os 3 aeroportos galegos, vamos aviaos. Se esa é a política da Xunta de Galicia, vamos aviaos. Xa podemos ir a facer o camiño, pero esta vez o camiño cara a Madrid ou o camiño andando cara a Barcelona. Ese é o que quere a Xunta de Galicia. Que fagamos o camiño o ben, que con esas campañas publicitarias as persoas veñan a Galicia andando. Eso é o que quere a Xunta de Galicia. Está moi ben facer o camiño, xa o dixen antes. Non somos incompatibles con Santiago, non somos incompatibles co camiño, co Xacobeo, pero queremos o que precisamos e demandamos o que precisa esta contorna. E ao Bloque Nacionalista Galego hai que decirlle que, de novo, ten ese punto errado, ¿no?, de poñer o foco onde non é e tamén de contradecirse, porque en Santiago onde gobernan ven que dan subvencións e traballan para ter voz con cartos públicos de Santiago para que a xente viaxe a Santiago. Ven que en Santiago fan. Ven que en Santiago fans. Nós aquí o que queremos é, como digo, fortalecer esta cidade, o tecido social, o tecido socioeconómico, o tecido productivo desta cidade. O que aquí non ven xente a facer negocio. A que ven a xente a Vigo? A comprar barcos, a reparar barcos, a comprar pescado, conservas, a facer industria, a xerar emprego. Eso que queremos que sexa Vigo, a cidade da economía, a principal cidade de Galicia e a que máis aporta o Produto Interior Bruto de Galicia. Gracias. Gracias. Que? Emendas entendo que non as acepta, señor concelleiro. Ben, pois sometemos a moción nos seus propios termos. Votamos, polo tanto, o punto 10º da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 17 votos a favor e 8 en contra. Pasamos a un 10º punto da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista reclamando que o presidente da Xunta de Galicia se desculpe
por ignorar o fenómeno turístico da cidade de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, Presidenta, de nuevo, y buenos días también de nuevo. No contaba yo con tenerle que dar las gracias a la portavoz del Partido Popular, que acaba de reconocer en relación con esta moción que el presidente Rueda no habló de Vigo en su viaje a China. Gracias, señora Sánchez. Miren, en esta moción reclamamos lo que le corresponde a esta ciudad. Desde el Gobierno de la Xunta, primero con Feijóo y luego con Rueda, no se atiende a la primera ciudad de Galicia. Lo hemos dicho en muchas ocasiones, no pretendemos privilegios, sino se trata de aquello que nos corresponde. A la falta de inversiones, que acumula ya una deuda histórica de más de 3.000 millones, porque es fácilmente cuantificable, se añade la falta de reconocimiento a nuestra contribución al desarrollo de Galicia. Sí, a nuestra contribución como ciudad, porque evidentemente el cambio de Vigo en estos 19 años ha contribuido a una mejor imagen de Galicia y a una identificación de lo que está ocurriendo en Vigo con Galicia. Esta realidad es asumida en toda España, que mira a Vigo por muchos cambios. Vigo Vertical solo es un ejemplo, porque también lo somos en urbanismo, en patrimonio histórico como ciudad del color, en nuestra política social, en educación, en deuda cero. Y el Vigo Vertical acumula, ya digo, como ejemplo, muchos premios. En todo este cambio de Vigo, el fenómeno turístico de Vigo tiene una dimensión sobresaliente. Por mucho que le pese a los negacionistas del cambio de esta ciudad, el fenómeno de la Navidad se convirtió en punta de lanza, en un incremento inimaginable antes de visitas a nuestra ciudad en porcentajes superiores a todas las ciudades. Todos recordamos la ocupación hotelera que tenía Vigo hace unos años, escasamente creciente en el periodo veraniego y en la mayoría de las ocasiones era en el entorno del área metropolitana. Hoy es al revés. El fenómeno turístico de Vigo ocupa hoteles en todo el entorno de nuestra área metropolitana. Y los que mejor recuerdan, evidentemente, esto son los profesionales hoteleros y hosteleros. También los trabajadores con la creación de empleo que esto ha supuesto. Hoy Vigo tiene unas cifras de ocupación hotelera, de presencia de turistas en nuestra ciudad, impensable hace unos años. Un conjunto de eventos llena la ciudad. Navidad, Marisquiño, Reconquista, Islas Cíes y otro elemento cualitativo, que es la propia curiosidad de los que nos visitan por el cambio que ha experimentado la ciudad. Todo esto debía de ser un patrimonio a fomentar desde el Gobierno de Galicia con competencias en materia de turismo. ¿Y cuál es la respuesta de los gobiernos del PP, Feijóo y Rueda? La negación absoluta, la falta de atención y de reconocimiento. Lo decía mi compañero Aneiros, centrándose exclusivamente en otros eventos como el Camino de Santiago y negando la mayor evidencia. Vigo hoy es el mayor atractivo turístico de Galicia. Resulta indignante que ni Feijóo ni Rueda hayan tenido nunca una palabra de reconocimiento público de lo mucho que se hace en esta ciudad en materia de turismo para Galicia. No tuvieron ni una palabra de reconocimiento para la Navidad, que dicho sea de paso, han imitado en toda España. Porque lejos de apoyar a Vigo, lo que han hecho Feijóo y Rueda durante todos estos años ha sido boicotear la Navidad, con intentos de movilización de vecinos, eso sí, que quedaron en 4 sábanas en los balcones, con demandas judiciales detrás de las que estaba el Partido Popular de Vigo, que hay que recordar fueron rechazadas por la justicia, dando la razón al Concello de las medidas que habíamos adoptado. Con todos estos antecedentes nos encontramos con el viaje de Rueda a China, que se reúne con el sector turístico, habla de 4
situaciones importantes para visitar Galicia y se olvida de Vigo. Por lo tanto, debe de disculparse ante esta ciudad. Gracias. Señor Font, ten a palabra o Grupo do BNG. É certo que a Xunta do Partido Popular ten unha débeda contraída enorme con esta cidade. Débeda contraída polos recortes na sanidade pública, esas esperas interminables para acudir ao médico de familia ou especialistas, a probas diagnósticas ou a cirurxías que sofre a poboación viguesa, débeda acumulada polos recortes no ensino público dos que falamos aquí tantas veces, que supoñen un deterioro continuo e sostido dos centros de ensino público, débeda acumulada da Xunta de Galiza con Vigo pola ausencia de política industrial nesta cidade, que fai que hoxe teñamos 3.500 postos de traballo industrial menos dos que tiñamos no ano 2009. E o Goberno do Partido Popular permite e consente este avance da desertización produtiva. Tamén débeda acumulada porque en Vigo hai máis de 10.000 persoas rexistradas como demandantes de vivenda protexida, mentre o señor Rueda o que fai é facerse fotos unha e outra vez diante das mesmas obras como se con cada selfie se multiplicasen as vivendas de Navia. E o que fan con iso é pretender tapar anos de ausencia absoluta de política de vivenda, o que provoca a situación que temos neste momento de prezos desorbitados, proliferación de pisos turísticos, sin alternativa para situacións de senfogarismo e as que cada semana perden a súa vivenda por un desafiuzamento. Débeda acumulada tamén da Xunta do Partido Popular con esta cidade por falta dunha rede de servizos sociais que dé a resposta ás necesidades actuais e reais desta poboación, especialmente a poboación máis vulnerable. Non temos prazas en residencias de maiores, hai falta de residencias en escolas infantís, listas de agarda no servizo de axuda no fogar, débeda acumulada, en fin, por falta de investimentos en infraestructura, en cultura, en deporte, en saneamento, en regeneración da ría, en recuperación ambiental dos montes. Son moitas as cuestións das que se podría falar cando unha moción comeza dicindo o presidente Rueda ignora de maneira sistemática a cidade de Vigo. Pero vese que para o goberno municipal o máis importante, a débeda máis importante que ten a Xunta de Galiza con esta cidade, coas viguesas e cos vigueses, é que o halo non saia nun vídeo de promoción do Día das Letras Galegas por unhas milésimas de segundo, ou que o presidente da Xunta non fale das luces de Vigo nunha viaxe a China. Vese que para este goberno municipal o máis importante dos investimentos que ten que facer a Xunta de Galiza na nosa cidade é apoiar o turismo, porque parece que é a actividade económica que máis lle preocupa ás viguesas e aos vigueses. Que máis dá que pechen empresas? Que máis dá que o sector naval quede sen carga de traballo? Que máis dá que haxa 7 veces máis pisos turísticos en Vigo que os que hai a disposición das familias para aluguer? Que máis dá que se estea cambiando o sistema de alugueiro, pasando a ese alugueiro por habitación, que o único que fai incrementar os beneficios dos propietarios e coloca as familias nunha situación na que é imposible conseguir vivenda propia? Que máis dá? O importante, o realmente importante para Vigo é que nos sigan visitando miles e miles de persoas cada ano. Ese é o futuro que quere este goberno municipal para a nosa cidade. Vivendas convertidas en pisos turísticos e a cidade convertida nun parque temático. Pero, aínda mesmo, pensando que ese é o Vigo que vostedes queren, a gran solución que nos traen aquí para esta débeda é que o señor Rueda pida perdón. É a solución infalible para todos os males, non? Como un gran confesionario católico, pida perdón. Nin medidas, nin orzamentos, nin propostas, só perdón. Miren, ante a falta de seriedade desta moción, porque ten unha falta de seriedade enorme e absoluta, para darlle algún contido útil, desde o Grupo Municipal do BNG, vendo que parece que lles preocupa que a cidade se visibilice, ainda que sexa mínimamente no uso do galego, e para aumentar o seu compromiso, ese que parece ser que só teñen na arenga de saída do Correlingua, imoslle propoñer unha serie de medidas para promover o uso da lingua galega en Vigo. Empezando por reforzar o Servizo de Normalización Lingüística do Concello, que está sumido na mínima expresión, activar o Consello Social da Lingua na nosa cidade, realizar un novo estudo sociolingüístico que hai anos que non se fai para que ter datos reais e actuais sobre o uso do galego na nosa cidade, tomar medidas para garantir a atención pública en galego en toda a administración, tanto da Xunta como do Concello, incluídas aqueles servizos que prestan empresas privadas, garantir o uso do galego en todos os eventos da cidade e promover o seu uso no comercio e na hostelería,
e desenvolver accións para a formación do noso idioma e de apoio a neofalantes. Porque no Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sabemos que hai moitas cousas que fai falta facer para normalizar de verdade o uso do galego en Vigo moito máis que apareza a imaxe de Vigo nun vídeo. E que hai moitas medidas moito máis relevantes que pedir perdón para que a Xunta do Partido Popular salde a débeda que ten coa nosa cidade. Moitas grazas. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Grazas, presidenta. Bo día novamente. A verdade é que esta moción do Partido Socialista ten algo moi entrañable porque consegue converter unha acción de promoción turística internacional nun drama sentimental municipal, porque estamos ante case unha petición de desculpas emocionais porque o presidente da Xunta non mencionou suficientes veces a palabra Vigo nun acto en China. Ao ritmo que vai este goberno municipal, o seguinte será instalar un contador oficial no Concello. Días en sentirse ofendidos? Cero. Porque este é o modelo político do señor Caballero, conflito permanente, o agravio diario, eu frente ao mundo. Pero imos aos feitos. A Xunta foi a China a promocionar Galicia como destino turístico internacional. Galicia enteira, señor Fon, porque Galicia funciona como marca global. Porque un turista chinés non organiza a súa viaxe pensando en fronteiras partidistas nin en guerras de ego locais que sí caracterizan a un pailaroco. E por iso se puseron en valor os grandes elementos diferenciais do noso territorio, o patrimonio, o camiño, a cultura, a gastronomía, as pasaxes e os destinos internacionais recoñecidos pola UNESCO. Iso é facer política turística seria. O que non é serio é pretender que cada intervención institucional sexa unha especie de misa de exaltación obrigatoria ao seu alcalde de Vigo. Porque lendo esta moción dá a sensación de que o PSOE considera que Galicia só existe para facerlle publicidade ao señor Caballero. E miren, Vigo é importantísimo, claro que sí, pero Galicia ten 313 concellos e gobernar Galicia non consiste en actuar como departamento de marketing persoal do alcalde de Vigo. Ademais, hai algo profundamente contradictorio nesta moción, porque mentres o PSOE acusa a Xunta de ignorar Vigo, a realidade é que quen leva anos propoñendo obstáculos a elementos estratégicos de promoción turística viguesa é precisamente o propio concello. O mellor exemplo, o Camiño de Portugués da Costa. A Xunta recoñeceu oficialmente a ruta, investiu millóns de euros en seguridade e sinalización e tamén no albergue de peregrinos do Berbés. E que fai o Concello? Que fai o Concello? Pois nada, poñer trabas. Eso sí, promocionar o camiño non, que é o que trae economía para Vigo, pero promocionar para que a que nos roban, iso sí, o señor Zapatero, que o traen por aquí de paseo, a Pardo de Vera, que lle dan unha medalla, a Ábalos, a Coldo, iso sí, pero promocionar o camiño non. O camiño que multiplicou por 35 o número de peregrinos en apenas unha década. Esos 90.000 peregrinos tamén os contan nos alosamentos hoteleiros, señor Fon, os 90.000 que se perden por Vigo, que veñen a Vigo, pero que se perden por Vigo porque vostedes prohibiron a sinalización nesta cidade. Mira, vostede tenta hasta os límites da física, soprar e sorber ao mesmo tempo non se pode facer, señor López Fon, e tampouco pódese vivir constantemente nesta confrontación. Se Vigo ten éxito en mérito exclusivo do alcalde, se é un problema culpa da Xunta. E así todos os días, así todos os días. Mire, vostede mirou a infografía, ben, mire, señor Fon, mire, aquí está Vigo, mira as días. Vostede ven esta infografía? Despois, se quere, ya deixo. Usted a mirou ben, aquí están as días, arriba do todo, señor Fon, no medio do mar, non sei se a veis ben. Mire agora, que parece que teñe tamén aí impresa. E como digo, isto tamén desmonta completamente esta moción, porque claro que Vigo vive un momento turístico exemplar, un gran momento, pero que Galicia tamén. E precisamente iso é posible cando existe unha estrategia conxunta, profesional e coordinada. O que non suma é este modelo no que todo acaba convertendo nunha batalla persoal do alcalde contra calquera institución que non lle aplaude o suficiente. E, sinceramente, ás veces parece que o goberno municipal non quere colaboración institucional, o que quere é subordinación institucional. Quere que todo o mundo lle diga sí, alcalde. E cando alguén non entra no xogo, moción ao canto, moción ao pleno. Pois non, nos queremos outras formas de facer política. Nunha Galicia que promociona o conxunto do territorio, nun Vigo que suma dentro de Galicia, nun turismo que une en vez de dividir. Mire, Vigo non necesita berrar máis alto ni máis que ninguén para ser protagonista porque xa
o é. E precisamente por iso o que menos necesita esta cidade é seguir alimentando un relato artificial de confrontación permanente, señor Font. Deixemos a confrontación, colaboremos por un Vigo que está integrado en Galicia, por unha Galicia que, como digo, non é o ombrigo do mundo. Isto é falta de humildade, señor Font. É un localismo, é unha visión moi localista. Máis nada. Moitas grazas. Señor López Font, sus 3 minutos. Muchas gracias, presidente. Bueno, pues muy significativas las intervenciones tanto de BNG como de Partido Popular. Mire, señora Martínez, nos preocupa la industria. Claro que nos preocupa la industria en esta ciudad. Nunca avanzó tanto esta ciudad en materia de industria como hoy, con el Gobierno de España y con Zona Franca de Vigo. Y cuando hubo que recabar el apoyo de ustedes en favor de Citroën y en favor de medidas a favor de esta ciudad, ustedes siempre estuvieron en contra. El problema es que nunca Vigo fue tan admirado y tan reconocido como lo es ahora. Cuando gobernaron Partido Popular y Bloque Nacionalista Galego en esta ciudad, siempre estuvimos a la contra. Nos preocupa tanto todo lo que usted dijo que la diferencia es el Vigo de hoy, que son ustedes los que no lo quieren ver. Mire, señora García, menudo papelón el Vigo. ¿Es así como defienden ustedes a Vigo? Con intervenciones como la que acaba de hacer usted. Porque la única explicación a la intervención que ha hecho usted es que la Xunta manda, les envía el guión y ustedes lo trasladan aquí. Sí, señora García, esta es la realidad. Lo único bueno que ha dicho en la intervención, que yo creo que se le escapó, es verdad que hay que reconocer que Vigo hoy es un fenómeno turístico. Pues mire, eso es... Sí, lo dijo. Revise la grabación luego. Revise la grabación luego. Mire, por lo tanto, eso es lo que traemos aquí, efectivamente. Y lo que es totalmente cierto es que el presidente Rueda siempre se olvida de esta ciudad. Y el presidente Rueda, cuando habla de turismo, nunca se refiere a Vigo. Por lo tanto, esto ciertamente es así. Y hace mención usted a esta publicidad que nosotros ponemos en nuestra moción. Efectivamente, efectivamente. Esto de arriba solo lo vio usted. Si le preguntamos a 10 personas en esta publicidad subliminal, aquí no está Vigo. Aquí está ensalzada la Catedral de Santiago, la Ciudad de la Cultura, Lugo y otras ciudades, y no está Vigo. Esta es la forma de hacer política. Mire, señora García, es justo lo contrario. Ustedes, porque son lo mismo que la Xunta, llenan a diario en los medios de comunicación de páginas y páginas de publicidad. ¿Saben lo bonito que sería que hubiera decenas de páginas como esta ensalzando el fenómeno turístico de Vigo promocionado por la Xunta de Galicia? Eso es lo que pedimos en la moción y eso es en lo que están ustedes en contra. Gracias. Señor Font, non había enmendas, non, a esta? Sí? Entendo que non aceptas enmendas. Sí, é unha moción alternativa realmente. Ben, pois imos a votar este punto 11º da orden do día, a moción do Grupo Municipal Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por 18 votos a favor e 8 en contra. Os chineses sí que saben moi ben onde está Lugo, onde está Vigo non, pero Lugo sí, Lugo saben. Ben, pasamos á parte do control. O punto 12º da orden do día. Moción do Grupo Municipal do BNG en rexeitamento a celebración do desfile das Forzas Armadas en Vigo e demanda de transparencia sobre o seu impacto e custos. Ten a palabra o BNG.
O que precisa Vigo non son tanques, cazas militares, nin desfiles propagandísticos, senón moita máis vivenda pública, mellores servizos públicos e políticas que atendan de verdade os problemas e as necesidades reais das viguesas e dos vigueses. Por iso, o BNG traemos esta moción a este pleno de rexeitamento ao desfile das Forzas Armadas previsto para o vindeiro sábado 30 de maio. Un acto alleo ás necesidades e as prioridades reais da cidade, incompatível dunha cultura de paz e co histórico compromiso da sociedade viguesa con non a guerra que algúns só sacan a pasear cando partidistamente lles convén. Un desfile que xa está a ter un forte impacto urbano, ambiental e económico por parte dun dos maiores desplegamentos militares realizados na Galiza nas últimas décadas, con máis de 3.200 efectivos militares, centos de vehículos militares, aeronaves de combate e unha ampla exhibición naval e aérea na ría de Vigo. Abel Caballero é claro que pretende converter Vigo nun escaparate de propaganda militarista e españolista presidido por unha monarquía anacrónica e corrupta utilizando o espazo público da cidade para unha exhibición completamente desconectada das necesidades da veciñanza. Esta moción o que quere é dar resposta á denuncia das importantes molestias e prexuizos que xa está tamén a ocasionar a preparación do desfile, especialmente pola ocupación das instalacións deportivas municipais para usos logísticos vinculados ao operativo militar. Neste sentido, demandamos que o Concello adopte medidas de compensación para os clubes e as persoas usuarias que están a ser afectadas polos feches, pola suspensión de actividades e limitacións de uso en ximnasios, pabillóns, pistas de atletismo e outras instalacións deportivas municipais, incluindo a devolución proporcional das cotas abonadas. Xa chega de cobrarlle a veciñanza por servizos que non reciben. Miren, o BNG dicímolo con absoluta clareza. O goberno de Abel Caballero non pode permitir que instalacións públicas destinadas ao deporte e ao servizo á ciudadanía sexan ocupadas para necesidades militares, mentres a veciñanza continúa a pagar por servizos que non poden recibir. Exiximos tamén transparencia total sobre os custes económicos do desfile. En ese sentido, con esta moción reclamamos ao Goberno municipal que informe de maneira detallada de todos os gastos directos e indirectos asumidos polo Concello de Vigo, incluindo os dispositivos especiais de seguridade, de limpeza, de mobilidade, horas extraordinarias de persoal municipal ou de adecuación de espazos públicos e cesión de instalacións. Tanto lles preocupa o desfile que o único beneficio que obtemos é que vemos como o monolito ou a estatua dedicada ao Borbón fuxido van de ser sustituída por un flamante seto e de que agora sí lembraron de pintar algunhas dependencias municipais, supoñemos que para recibir como merecen os monarcas. É socialmente injusto dedicar recursos públicos a financiar un acto de exaltación militar mentres existen necesidades urgentes sen atender na nosa cidade. E por iso o Goberno ten que explicar canto vai custar realmente este desfile ás viguesas e os vigueses e por que decide priorizar estes recursos municipais a un operativo militar en lugar de reforzar políticas sociais ou de servizos públicos. Por último, diante deste desvarío militarista, que non sabemos se está alentado tamén por ese afán catch-all do que presume Abel Caballero, gabándose de que consigue mesmo ser votado pola base sociolóxica que apoia forzas de ultradereita españolista como Vox, ou se o que pretende é a ver se consigue algunha medalla para sí propio, neste caso de carácter militar, como a que se autoimpuxo cual emperador romano no Día da Policía celebrado na cidade. Nós o que queremos é facer tamén con esta moción un chamamento ao conxunto da cidadanía viguesa a continuar na movilización a favor da paz. Non se pode defender ou non a guerra e facer desfilar tanques, carros de combate ou aeronaves militares. Non se pode facer unha aposta decidida pola paz, pola diplomacia, polo respeto á soberanía e aos dereitos humanos, polo dereito internacional, mentras o que se quere facer é unha exhibición de forza, iso sí, envolvida na rojigualda da que tanto vostedes gustan. E é por iso que con esta moción o BNG reclamamos que este pleno exprese o seu apoio á manifestación nacional de ámbito galego convocada pola Plataforma Galiza pola Paz e outros colectivos baixo o lema Nin guerra, nin OTAN, nin gastos militares, paz e soberanía, que terá lugar precisamente este sábado ás 12 da mañá dende Vía Norte e a que chamamos expresamente as viguesas e os vigueses a se sumaren para defendermos unha cidade comprometida de verdade coa paz, co respeto á soberanía dos povos, os dereitos humanos e para plantar cara á escalada belicista e militarista que alenta o imperialismo.
Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, buenos días. Bueno, pues hoy debatimos una moción que mezcla cuestiones diferentes y por eso conviene dejar clara nuestra posición desde el comienzo. En primer lugar, desde el PP nos alegramos de que este año Vigo vaya a acoger el acto central del Día de las Fuerzas Armadas. Es una gran noticia para Vigo, un orgullo para nuestra ciudad y un orgullo también para la inmensa mayoría de los vigueses. Por supuesto, no para el BNG, porque el BNG no quiere que haya ejército, pero sí quiere en cambio que Galicia sea independiente. Lo que no sé es, en ese caso, quién nos iba a defender. A lo mejor ustedes tres, o la señora Pontón. Eso sí, no con armas, que tampoco les gustan. No sé cómo. ¿Con una flor en la mano, entonces? No lo entiendo. Lo que me choca también es que todos los regímenes que ustedes apoyan tienen ejército. Ahí están Venezuela, Cuba o China. Parece que ustedes quieren un Estado, pero lo quieren sin las obligaciones de un Estado. Como siempre, cero responsabilidad y también cero congruencia. Como cuando critican al gobierno socialista, pero en cambio le siguen apoyando con toda la corrupción que está saliendo, con todos los escándalos de Pedro Sánchez y de Zapatero y demás cargos del PSOE, y lo que aún queda por salir. Con miles de personas asistiendo a los actos, Vigo va a demostrar que está a favor de este acto. Y con miles de personas mostrando su cariño y su reconocimiento. Porque las Fuerzas Armadas realizan una labor ejemplar, una labor de servicio, una labor de entrega. Y muchas veces una labor que supone asumir riesgos personales muy importantes, hasta con su propia vida, defendiendo los intereses de España y de los españoles. Y merecen, hace falta que tengan también respeto, reconocimiento y gratitud. Lo mismo también que la Policía Nacional, la Guardia Civil y la Policía Local. Y los tienen del PP. No así del BNG ni tampoco del PSOE. Le intentó cargar a la Policía Local la responsabilidad del accidente mortal del Santamontes. Pero apoyar estos actos no significa compartir ciertas decisiones adoptadas por Abel Caballero. Por ahí también hay una realidad que no se puede ignorar. Es que cientos de vigueses se han visto perjudicados. Usuarios de gimnasios municipales, usuarios de pabellones y también usuarios de la pista de atletismo de Balaídos. Personas que se han encontrado con instalaciones cerradas y con cambios que afectan a su vida diaria. Y lo que muchos de ellos están diciendo es algo más que razonable. Que esto podía hacerse de otra manera, que podía planificarse mejor, que podía hablarse antes con los afectados y que podían ofrecerse alternativas. Por tanto, no cuestionamos en ningún momento la importancia de estos actos. No cuestionamos que Vigo pueda acoger un evento como este. Nadie lo hace. Nadie, salvo el BNG. Lo que sí cuestionamos es la forma de actuar, la forma de decidir, la forma de gestionar. Porque gobernar también es escuchar, gobernar es dialogar, gobernar es anticiparse a los problemas. Y ahí volvemos a encontrarnos con algo que ya conocemos demasiado bien en este ayuntamiento, la forma de gobernar de Abel Caballero, un alcalde encerrado en su despacho, un alcalde que cada vez escucha menos y un alcalde que parece... ¿Sí se pueden reír? ¿Se pueden reír? Y un alcalde que parece haberse levantado un muro frente a los vigueses. Me temo que incluso frente a algunos de los concejales que también están aquí presentes y que se están riendo. Porque cuando los vecinos trasladan un problema, esperan respuestas, esperan soluciones y también esperan ser escuchados. Y también queremos decir algo muy claro. Estamos totalmente de acuerdo con una cuestión. Los usuarios tienen que recuperar el dinero correspondiente al tiempo que las instalaciones deportivas estuvieron cerradas, porque están pagando por un servicio que no pueden utilizar. Y lo justo es devolver esa parte de las cuotas. Es una cuestión de justicia y es una cuestión de sentido común, estrictamente de sentido común, y una cuestión de respeto hacia quienes pagan por un servicio. Y respecto a la posición de BNG también queremos hacer una reflexión, porque una cosa es mantener posiciones políticas legítimas y otra cosa distinta es aprovechar cualquier situación para trasladar siempre el mismo debate. Aquí estamos hablando de una cuestión concreta, estamos hablando de decisiones municipales y estamos hablando de gente que está afectada, vigueses que están afectados. Y además hemos visto situaciones que creemos que tampoco ayudan, porque hace unos días hubo una concentración impulsada por clubes de atletismo, deportistas, entrenadores y familias, y aquello era una concentración ciudadana, cívica, una concentración para defender las instalaciones que estaban cerradas, una concentración de usuarios y demás personas afectadas. Y allí vimos como miembros de Galiza Nova llevaron una pancarta con un mensaje muy concreto: más deporte y menos tanques. Y aquello no gustó a la gente que la organizaba y allí mismo se lo recriminaron. Aquello no era un acto político, no era un mitin. Y ustedes lo convirtieron en eso. Y la gente que estaba allí se lo echó en cara. Estábamos ahí presentes. No era una concentración convocada para debatir sobre un papel de las Fuerzas Armadas. Era una concentración ciudadana y cívica. Los políticos íbamos allí a acompañar, íbamos a apoyar e íbamos a escuchar, no a intentar convertir una reivindicación ciudadana en una batalla política. Porque los vigueses esperan otra cosa de nosotros, esperan responsabilidad y esperan soluciones y también esperan que pongamos por delante los intereses de Vigo. Y eso es lo que importa hoy, reconocer el trabajo de las Fuerzas Armadas, defender los intereses de los vecinos afectados y exigir una mejor gestión del Gobierno municipal. Nada más, muchas gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista.
Gracias, presidenta. Fíjese si está alejado el PP de la realidad, que dice que el alcalde está encerrado en su despacho. Es que es para reírse, vamos, para reírse y no parar. Bueno, en el BNG todo es demagogia. Eso sí, intentando revestirlo de ideología. No estamos ante un desfile militarista. Estamos ante, no un día, no, sino una semana de reconocimiento a las Fuerzas Armadas de España, que tienen su cometido en la Constitución española, defendiendo la integridad territorial, protegiendo el orden constitucional y, señor portavoz del BNG, como una fuerza de paz. Claro que al BNG no le gusta la Constitución española. Las Fuerzas Armadas cumplen ese papel y entérese de una vez por todas que es la institución mejor valorada por los españoles y que han destacado mundialmente en los últimos años por participar en labores humanitarias, estar presente en conflictos en otros países como fuerzas de paz. El conjunto de actividades de esta Semana de las Fuerzas Armadas se ha desarrollado en muchas ciudades españolas. Puede comprobar en el dossier completo y ahora le ha tocado el reconocimiento a la ciudad de Vigo. Miren, para la satisfacción de la inmensa mayoría de viguesas y vigueses que desean estar en estos actos. Pero no nos engañemos, esto es lo que realmente le molesta al BNG, la importancia que hoy tiene la ciudad de Vigo y el reconocimiento como este. Impacto económico, se conocerá el que tendrá en plan positivo para la ciudad. Miren, esta moción es toda una justificación ideológica demagógica para enmascarar lo que realmente les preocupa y es que Vigo durante una semana estará en el centro de información nacional, que la mirada de toda España estará puesta en Vigo, que los medios de comunicación ensalzarán lo que se hace en Vigo. Claro, yo comprendo que ustedes tienen otra visión totalmente distinta. Usted manifestó aquí que Vigo es una confederación de parroquias. Me imagino que con la intención de que un militante del BNG gobernase en cada parroquia. Pero mire, eso es de hace 2 siglos, portavoz del BNG. Eso es de hace 2 siglos y Vigo hoy es otra cuestión totalmente diferente. Miren, los profesionales de las Fuerzas Armadas merecen un reconocimiento por lo mucho que hacen, que nada tiene que ver con conceptos caducos de militarismo. Las Fuerzas Armadas colaboran, como decía anteriormente, en operaciones internacionales de ayuda humanitaria y bajo organismos como Naciones Unidas, OTAN y Unión Europea. Reconocido el papel mundialmente. Han intervenido en terremotos, en crisis de refugiados, en misiones médicas, en reconstrucción de infraestructuras, en ayuda alimentaria y sanitaria. Todo esto es militarismo, voceiro do BNG. Todo esto es militarismo. Pues yo entiendo que es justo al contrario. Y claro, yo creo que merece una especial mención la UME. Fue creada en el 2005 con críticas iniciales como la que usted acaba de hacer. Pero el tiempo demostró que su misión es intervenir en situación de grave riesgo, en catástrofes, en incendios, en inundaciones, en terremotos. ¿Recuerdan ustedes el papel de la UME con sus miles de actuaciones durante la pandemia del COVID? ¿Nos parece militarismo esto que ustedes dicen? Porque resulta, pues no, y no me interrumpa, que yo no le interrumpí a usted. Esto no es militarismo, esto es ayuda humanitaria, lo que hacen los profesionales del Ejército y de las Fuerzas Armadas. ¿Y cómo será el tema que cuando nos encontramos ante una situación como la de la Dana, todo el mundo reclama que venga la UME a ayudar? El presidente de la Xunta dice que haya una unidad en Galicia. Por lo tanto, señoras y señores del BNG, estas son las Fuerzas Armadas de España, a las que se rinde homenaje en Vigo y una satisfacción inmensa de que se celebren en nuestra ciudad. Para el BNG, toda esta ideología es ciertamente hipócrita porque su no a la guerra no comprende censurar a Putin, no comprende censurar al ejército que invadió Ucrania. Esta es esta es la hipocresía del Partido Popular y Vigo disfrutará
con sus Fuerzas Armadas y con su día. Muchas gracias. Ten a palabra o BNG para pechar o debate. Quero confiar en que hai consenso unánime en que Albert Einstein, Premio Nobel de Física, foi un dos maiores referentes intelectuais do século XX, non? Entendo que todos os grupos asumimos esa premisa. E que dixo Albert Einstein no seu manifesto a súa visión do mundo? Dixo cousas tan revolucionarias como que os pioneiros dun mundo sen guerra son os mozos que rexeitan cumprir o servizo militar e formar parte dos exércitos. Pero dixo algo tamén importante, que hoxe pode resultar mesmo provocador, que alguén sexa capaz de desfilar tan campante ao son dunha marcha militar é dabondo para que mereza todo o meu desprezo, pois esa persoa recibiu o cerebro por erro, soráballe coa médula espiñal. Era pacifismo radical, de verdade, entendendo que a paz non se prepara armándoa. Miren, non nos sorprende a posición do Partido Socialista que efectivamente impulsou con decisión o Día das Forzas Armadas, que compre lembrar, o señor Fon o esqueceuse, que viu a sustituir outro desfile, o do Día da Victoria, que proclamou o franquismo. Vostedes, como en todo, do que se fixeron en grande medida durante a transición foi branquear e legalizar o réxime anterior. Non? Miren, chegamos ao extremo de ter que escoitar por parte do portavoz do Goberno que un desfile militar polo Día das Forzas Armadas non é un acto de exaltación militarista. É para convidalo a pasar revisión en psicotécnico, porque o nivel de comprensión a nivel cognitivo, ¿no? que traslada esta reflexión é digno. Chegaron a dicir que vostedes defendan a paz, ¿no? Pero eso sí, nos dicimos claramente que a paz non se defende con exhibicións de armamento. Esa non é a política de paz. Esa non é a política que combate a guerra. A guerra non é un medio. A guerra é o fenómeno que todas e todos debemos combater. Nada sorprende en todo caso de intervención do Partido Popular, que volveu a intentar efectivamente soplar e sorber. Miren, aos únicos que lle molestou a presenza do BNG ou de Galiza Nova foi aos representantes do Partido Popular, cuxa presenza sí que era incomprensível, porque por un lado din que lles parece magnífico e estupendo que haxa desfile, pero por outro lado vostedes din que se solidarizan coa boca pequena, ali de perfil, coas persoas afectadas polo feche das instalacións deportivas. E miren, dicía o señor Abeijón sempre tan afinado, sempre tan lúcido, que nos apoiamos o Partido Socialista. Miren, nos suscribimos un acordo de investidura que permitiu efectivamente a investidura do actual goberno para evitar a chegada dun cogoberno PP-Vox. Pero sabe para que sirven? Para que nos defendamos con feitos os intereses de Vigo e de Galiza. E non hai mellor día que o de hoxe para demostralo, anunciando, como se vende a anunciar esta mañá, un principio de acordo para desbloquear a transferencia da AP9 no camiño de que poida ser dunha vez por todas unha autoestrada galega pública e libre de peaxes. Para iso sirven os votos do BNG no Congreso, pero que sirven os votos do Partido Popular é para intentar xustificar guerras ilegais como a de Irak. A someter a votación esta moción, pero a mí tamén me gustaría que constara en acta que quen ten mortas na súa historia por defender a democracia contra a dictadura é o Partido Socialista. E tamén, nese caso, eu falo de historia comprobada. Porque a veces aquí se escoitan cousas que hai que ter moito valor para non contestar, verdad? Hai acusacións que non imos a admitir de ningunha forma. E tamén quero decirlles, porque ademais quero que é a primeira vez que vou a falar desto, que eu creo profundamente na historia e no compromiso político do señor Zapatero, hasta que se demostre o contrario. Tamén, é que quero dicilo públicamente. O que sí que eu teño claro é que sei quen é M. Rajoy. Non teño ningunha dúbida. E que tamén sei quen son donos e traballan para fondos de inversión que expulsan a xente das súas vivendas sociais. Tamén sei quen está detrás deso. Polo tanto, para uns e para outros, mídanse cando falan do Partido Socialista.
mídanse, porque nós temos unha historia que nos refrenda. Outros non tanto, outros non tanto. Así que imos a someter a votación esta moción do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por 3 votos a favor e 20 en contra, 23 en contra. Ben, pasamos ao punto 13º, moción do Grupo Municipal do Partido Popular diante do estado de abandono que presenta a Rede Viaria Municipal e proliferación de fochancas. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias de nuevo. Bueno, pues hoy traemos una moción que es muy sencilla, una moción en la que pedimos algo tan básico en un ayuntamiento como es que las calles estén en condiciones de ser usadas, porque en Vigo, desde luego, no lo están. Después de casi 20 años de Abel Caballero como alcalde, el estado de la red viaria de Vigo está peor que nunca. Esto es un hecho, y lo comentó antes mi compañera Patricia García. Vigo se está convirtiendo en la capital mundial de las fochancas, y también de los baches y también del abandono. Y esto no pasa en 4 o 5 calles únicamente, pasa en el centro, pasa en los barrios, pasa en las parroquias, pasa prácticamente en toda la ciudad. Está todo Vigo igual, la calle Reconquista, la zona de Fátima, Marqués Alcedo, García Barbón, Sanjurjo Badía, Freixeiro, todo el Meixoeiro, San Miguel de Olla, Bembrive, Cabral, Lavadores, Matamá, y también los parques, el de la calle Venezuela, el del Berbés, el de la calle Coruña. ¿Son ustedes conscientes de cómo está Vigo? ¿Lo saben? Pues está así, así lo tienen ustedes. El parque de la calle Venezuela, la zona de Fátima, el parque del Berbés, la zona de Freixeiro, la calle Marqués de Alcedo, rotondas de Meixoeiro, el parque de la calle Coruña, García Barbón, Isaac Peral. ¿Lo ven bien ustedes? Está hecho un desastre. Tienen desde luego ustedes que pasear más por Vigo, lo digo siempre. Y ya no hablamos solo de una cuestión estética, hablamos también de seguridad, tanto de peatones como de conductores. Y hablamos también de daños materiales, de ruedas, suspensiones, averías, de mucho dinero que están dejando los vecinos de Vigo en los talleres. Y mientras esto ocurre, las quejas siguen creciendo. Los vecinos nos llaman todos los días, reclaman, protestan, se quejan y los datos son muy claros. 1 de cada 4 reclamaciones que se presentan en este concello están relacionadas con el mal estado del asfalto de las calles de Vigo. 1 de cada 4. 5 quejas diarias en total. 5 vecinos que cada día están diciendo a ustedes que algo no funciona, que algo está mal. ¿Y qué hacen ustedes? Lo de siempre, no escuchar, no atender, no responder. Y eso tampoco es nuevo, es la forma de gobernar de Abel Caballero. Se lo dije antes, un alcalde que está encerrado en sí mismo. Sí, en su despacho, lo repito. Un alcalde que no escucha, un alcalde con empatía cero hacia quienes tienen un problema. Porque cuando un vecino traslada una queja, espera una solución, espera que se la resuelvan, no espera indiferencia, no espera silencio. Y el silencio es lo único que obtiene de este ayuntamiento. Y también está después Javier Pardo, como no, el concejal de Fomento, porque alguien tendrá que responder por esto, alguien tendrá que asumir algún tipo de responsabilidad. Porque gestionar no es anunciar, gestionar es ejecutar, gestionar es resolver problemas. Y aquí falla la gestión, es lo que falla. Porque anuncios sí que los hay, infografías también las hay, también titulares, pero resultados ninguno. Cero. Abel Caballero es un experto en anunciar obras, experto en presentar proyectos, experto en vender titulares y en sacar fotos. Pero después llega la realidad. Miren, los datos están aquí. De nuevo, cada año el ayuntamiento recauda casi 15 millones de euros en el impuesto del rodaje. 15 millones de euros. Pero en cambio solo 2,5 millones se destinan al mantenimiento de la red viaria. Y aún hay algo peor. En el año 25 había 2,9 millones de euros presupuestados para conservación de vías y espacios públicos. ¿Y cuánto ejecutaron de esto? Solo 425.000 euros, menos de un 15%. Y aún peor, anunciaron un plan especial de renovación de firmes con 7,6 millones de euros. ¿Y cuánto gastaron de esto? Ni un euro, ni uno solo, cero. Y hace un mes han publicado un contrato de más de 20 millones de euros y lo acaban de anular ustedes. Chapuza tras chapuza. Y lo cierto es que en Vigo la realidad es otra. Repito que el ayuntamiento recauda casi 15 millones de euros al año en el impuesto de rodaje. Solo 2,5 millones lo destinan al mantenimiento de las calles. Y además, dentro de esta cantidad se incluyen también gastos en puentes, pasarelas, glorietas, túneles o incluso en esculturas. Y eso significa que Vigo destina poco más de 8 euros por habitante al mantenimiento de las calles y carreteras. Poco más de 8 euros. Mientras que en otras ciudades españolas están entre 25 y 35 euros por cada habitante. Es decir, entre 3 y 4 veces
más que en Vigo. Y ahora anuncian que van a duplicar esa inversión, hasta 5 millones al año. Pero incluso así, Vigo no llegaría solo a unos 16 euros por habitante, 16 euros, y seguiríamos muy lejos de la media nacional. Y ocurre exactamente lo mismo si hablamos por kilómetro de red viaria. Vigo tiene 1.006 kilómetros de calles y carreteras municipales y actualmente invierte en 2.485 euros por cada kilómetro al año. Con el nuevo contrato pasarían a 4.970 euros. Pero ciudades similares como Vigo, como son Gijón, Valladolid o Córdoba, destinan más del doble que en esta ciudad, que en Vigo. Ese es el problema, y no es un problema de dinero, porque dinero hay. Es un problema, repito, de gestión, porque presupuestar no es ejecutar y anunciar no es hacer. Por eso los vigueses ya desconfían, porque han escuchado demasiados anuncios y no han visto ningún tipo de resultado. Nada más, muchas gracias. Ten a palabra o Venega. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego concorda con que a situación dos viais na nosa cidade é desastrosa, especialmente nas parroquias desta cidade. Son moitos os viais que están convertidos en carreiras de obstáculo para non meter a roda nun burato, e son moitas as queixas da veciñanza nese sentido. Mentres o Goberno Municipal inaugura ramplas, a escasos metros desas ramplas, siguen aparecendo todos estes problemas. Por exemplo, que yo digan a veciñanza da Praza de Independencia, que acaban de ver con sorpresa como se inaugura unha obra sin ter reparado todos os problemas que ten a propia Praza de Independencia, máis alá de pequenos retoques efémeros polo Día da Reconquista. A situación desta cidade é lóxica porque responde ao modelo de xestión do Goberno Municipal, é coherente con este sistema de xestión. Un modelo de xestión que está baseado na inauguración, deixando abandonado o mantemento posterior, como podemos ver en toda a cidade. Un Goberno Municipal empeñado en non cumprir os seus propios orzamentos, como xa denunciamos tantas veces desde o Bloque Nacionalista Galego, deixando, por exemplo, no ano 2025, 137 millóns de euros sin gastar, cando se supón que o orzamento aprobados por vostedes mesmos son o que indica que é o que teñen que facer un ano e, sin embargo, non o cumpren nin vostedes mesmos. Un goberno municipal que está obsesionado, ademais, coa centralización, empeñado en que o máis importante é o centro, priorizan grandes proxectos nalgúns ámbitos do casco urbano, mentre se abandonan as necesidades dos barrios e das parroquias, e isto é algo que pode comprobar calquera que ande en coche ou camiñando máis alá do Distrito 1. Outro elemento que define este goberno municipal é a aposta pola turistificación da cidade, como quedou clarísimo neste pleno. Teñen como obxectivo converter Vigo nunha cidade eminentemente turística, con todas as consecuencias que iso ten para os residentes e as residentes. Consecuencias que se coñecen de sobra, porque se teñen dado en moitos outros lugares. Aumento do prezo da vivenda, proliferación de pisos turísticos, peche de negocios tradicionais, precarización laboral, perda de identidade, cuestións que xa se están dando nesta cidade. E mesmo así, é un empeño deste goberno terciarizar a economía desta cidade e que os investimentos que realizan van en función desa turistificación. O cuarto elemento que define a este goberno municipal é a falta de escoita á veciñanza, é o maltrato institucional aquelas asociacións de veciños e colectivos que se atreven a discrepar da política municipal. O goberno municipal despreza por sistemas as asociacións veciñais e culturais e despreza, sobre todo, que é o máis importante, o coñecemento que esas asociacións teñen das necesidades reais das veciñas e dos veciños. E as fochancas das que fala hoxe o Partido Popular veñen ser un símbolo e a consecuencia ao mesmo tempo de toda esa deixadez e abandono que sufre a cidade, falta de investimentos, centralización, turistificación e falta de escoita á veciñanza, mentres poñen o foco en inauguracións e en propaganda. Fronte a isto, desde o Bloque Nacionalista Galego presentámosles unha emenda a esta moción, porque non só son as persoas que se moven en coche as que están afectadas e que necesitan a mellora dos viais. Tamén fan falla beirarrúas en condicións, non como as que sofre, por exemplo, todo o barrio de Colla, fan falla sendeiros, fan falla zonas peonís, fan falla camiños sen maleza. En fin, é necesario mellorar as condicións dos viais pensando tamén nas persoas que se desprazan sen facer uso do seu automóvil particular. E tantas cuestións máis que levamos reclamando xa desde hai moito tempo, desde o Bloque Nacionalista Galego. Por iso, o primeiro punto da nosa emenda propón a posta en marcha do Plan Cidade dotado como mínimo de 20 millóns de euros para a mellora integral dos espazos públicos e das necesidades de infraestructuras e de dotacións de todos os barrios e parroquias.
E, por outro lado, nunha segunda parte da nosa emenda, queremos instar tanto a Diputación de Pontevedra como a Xunta de Galiza, gobernadas ambas polo Partido Popular, para que prediquen co exemplo e atendan como deben os viais que son da súa titularidade dentro do termo municipal de Vigo. Porque tamén aí hai fochancas. Tamén aí existen dificultades de mobilidade para as persoas que queren desplazarse camiñando. Tamén necesitan mantemento, tamén necesitan humanización e modernización dos servizos, e senón que llo digan a veciñanza de Oia, de Coruxo, de Sallans ou de Lavadores. Desde o Bloque Nacionalista Galego propoñemos que a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galiza deseñen un plan para a financiación desas obras nos viais da súa titularidade para posteriormente ceder, unha vez renovados e humanizados eses viais, cederllos, como digo, ao Concello de Vigo. Moitas grazas. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas. Empatía cero. Hombre, un pouco raro co 60% dos votos. Eso é unha cousa que sona máis ben rara. É certo que hubo unha sucesión de fenómenos meteorolóxicos en toda Galicia, máis de 50 días de choiva. Si ven hoxe nos periódico, en todas as cidades as calles, as aceras, as fochancas son un problema de toda a cidade. Pero mire, señores do Partido Popular, que nos veñan vostedes a falar de cartos e de investimentos, que nos veñan a falar de gestión, cando resulta que fixeron 3 rúas na cidade de Vigo, e as 3 acabaron afundidas, non tiñan superficie por debaixo. Eso é o que nos veñen a falar. Temos máis de 5 millóns de euros aprobados con 118 calles que empezan no mes de junio. Hemos feito máis de 200 reparacións de baches en toda a cidade. Camiño do Anxo, Rúa Bolivia, Rúa Callao, Rúa Colón, Cordoeira, Antombeiras, Canoa, Plaza España, Avenida Florida, Isaac Peral, Coutadas, etc. Máis de 200 calles. 10 millones de euros que se empezan a ejecutar nos vindeiros 8 meses do ano. Se empezan a ejecutar, se empeza en xuño e non se para. É un contrato de mantemento de viales que nunca tuvo esta cidade de máis de 5 millóns de euros anuales. O contrato máis moderno que nunca tuvo esta cidade ni ningunha cidade de Galicia para facer reparacións nas rúas. De todo tipo. Calles, muros, aceras e, sobre todo, para subir o nivel de calidade dos veciños e veciñas como ven facendo este goberno. A semana que ven se aproba 8 proxectos máis, co cal aos 10 millóns se sumará 1 millón máis de euros. Oiga, pero me van a decir vostedes que humanizar ou que é arreglar as calles. Con todas as parroquias de Vigo, de Lavadores, San Xoán, Cabral, O Centro, Teis, Candeán, Valadares, todas as parroquias atendidos. E logo falan de que a Xunta e a Diputación e as súas carreteiras que se lles afunden, que non arreglan ningunha, senón é cando llas piden, ou a carretera de Camposancos, de quen é? Ou a carretera Vella de Madrid, que nin siquiera queren conveñala. Queren sacar do medio unha rúa principal para a xente para acudir aos institutos e ao Meixueiro con 3 euros. Oiga, como se atreven? Pero como se atreven a falar de que non hai atención na cidade a todo o que as rúas? Se alguén fixo algo polas rúas e transformou a cidade e invertiu os cartos, ou lembran ustedes que gobernaron esta cidade e canto invertiron? Donde estaban os cartos daquela? Falamos de orzamentos con cantidades aproximadas. Donde estaban os cartos? Nas plantas da Gran Vía, nas flores.
Porque 3 rúas fixeron vostedes, 3 rúas se acabaron afundindo, sin superficie debaixo para sosterse. A última que falaban de Velázquez Moreno, arreglaron vostedes, Ese afundío arreglaron vostedes. Oiga, todo esto de verdad se creen con autoridad para decir algo. Señores do BNG, as parroquias, abandono e tal e cual. Pero, oiga, miren os resultados, joder. Un 53, un 69, un 74, un 35, un 66% de voto deste goberno en atención ás parroquias. Os cartos están na rúa, esa é a diferencia. Esa é a diferencia, os cartos están na rúa. Lo que non se sabe era onde estaban antes. Esa é a diferencia ca xestión dun goberno. Gracias. Gracias, señor. Para rematar o debate, ten a palabra o grupo. Gracias de nuevo. Bueno, si BNG quiere hablar de viales del asunto o Diputación, pongan una moción aquí, no la que trajeron hoy, que de poco le vale a Vigo, con eso no se arreglan los baches, desde luego. Y respecto al PSOE, hemos escuchado lo de siempre, más anuncios, más propaganda, más autocomplacencia y menos respuestas, lo de siempre. Aquí no estamos hablando, debatiendo si Vigo tiene obras o no tiene obras, aquí estamos hablando del estado de nuestras calles. Y eso no es por la lluvia, señor Pardo, no es por la lluvia, Lleva la lluvia meses y Vigo está fatal desde hace mucho tiempo, muchos años, no es por las lluvias. Y los datos son claros. Cada día se presentan en Vigo 5 quejas, repito, sobre cómo están las calles y el asfalto. 5 quejas al día. Eso no lo dice el PP, lo dicen los datos y lo dicen los vecinos. Y ya estamos hartos de escuchar que ya hay planes, que ya hay inversiones y que ya hay contratos. Los anuncios, señor Pardo, no arreglan baches. Las notas de prensa no reparan calles. Y las infografías no asfaltan los caminos y las calles de Vigo. Los vecinos no circulan por titulares, circulan por calles. Y esas calles están peor que nunca, peor que nunca. Por cierto, Vigo tiene 1.800 calles. Cerca de 1.800. Si estamos arreglando 200, pues mal vamos, de verdad. Lo que pasa es que ustedes, el PSOE de Vigo, están a otra cosa muy distinta. Están en un partido cercado por completo por la corrupción, por escándalos diarios, preocupados de si el escándalo de mañana será aún peor que el escándalo de hoy. La mujer del presidente, el hermano del presidente, el expresidente, un exministro, 2 secretarios generales. Y en Vigo también igual. Ya acumulan ustedes 6 sentencias por corrupción, por los desmanes en Bembrive, por el caso Cuñada de Carmela Silva, un jefe de servicio de este concello afiliado al PSOE condenado a 5 años de prisión. Porque se han enchufado a una persona que en una contrata municipal que ha cobrado más de 100.000 euros sin ir a trabajar ni un solo día. Y ahora hay una concejala que está imputada por un presunto delito de homicidio imprudente, por no hablar del enchufismo de familiares. Señores, esto no se sostiene y mientras tanto las calles de Vigo están cada vez peor. ¿Y qué hacen ustedes? Lo de siempre, buscar culpables, como dije antes, queriendo culpar a la policía local de un accidente mortal de Saltamontes cuya culpa es suya. No es en ningún caso de la policía local. Esto es una auténtica sinvergüencería. Y por eso votar hoy en contra de esta moción es votar en contra de arreglar calles, es votar en contra de atender a los vecinos, es votar en contra de actuar donde hay un problema evidente y es votar en contra también de una demanda real de los vigueses. Porque esta moción no nace del PP, esta moción nace de la calle, nace de los barrios y nace de las parroquias y nace de los vecinos que cada día tienen que esquivar una fochanca y un bache para llegar a su casa. Muchas gracias. Sometemos a votación a moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda rexeitada con 5 votos a favor, 18 en contra e 3 abstencións. Pasamos ahora ao punto 14º da orde do día, dar conta de resolucións da alcaldía dictadas entre o 21 do 4 e o 18 do 5 do 26. Algúnha intervención? Queda dada conta. No punto 15º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas entre o 21 do 4 e o 18 do 5. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 16º, formulación de rogos. Sí, dende o Bloque Nacionalista Galego rogamos porque o creemos necesario, como acabamos de comprobar,
escoitando as reclamacións dos traballadores do lixo durante a celebración deste pleno, que o Goberno municipal despregue todas as accións necesarias para promover un acordo satisfactorio para o personal de servizo de recollida de lixo na negociación do convenio e que permita a desconvocatoria da folga que comenzou este domingo. Algún rogo máis? Rogamos que este Gobierno municipal informe de por qué no emitió ningún informe ni requirió documentación adicional a la organizadora de la carrera da Cereixa prevista para este pasado domingo, hasta 2 meses después de la petición registrada por la comisión organizadora, derivando en la cancelación in extremis del evento por culpa de la inexplicable dejación de funciones de este concello. Ben rematado o punto de formulación de rogos, pasamos ao 17º. Formulación de preguntas. Alguna pregunta? Vai atender este Goberno municipal as demandas veciñais e de colectivos ecoloxistas para evitar o impacto da prolongación do túnel de Ulduallen na Oliveira Centenaria situada no Paseo de Alfonso XII e garantir así a súa efectiva protección? Ninguén garantiza a protección da Oliveira Centenaria como este Goberno, que fai un análisis continuado desa oliveira que nunca estivo como está agora. Ustedes sempre se suman ao que dicen 5, 6 ou 7 sin analizar a ciencia, que é o que facemos nós. Algunha pregunta máis? Teniendo en cuenta que una alerta amarilla no obliga a cancelar actividades en el exterior, ¿contaba la fiesta de fin de temporada y clasificación europea del Celta con la autorización municipal correspondiente? ¿O, por el contrario, su cancelación in extremis se debió una vez más a la incompetencia de este Gobierno municipal para resolver el expediente en tiempo y forma, al igual que pasó con la carrera da Cereixa en Beade? Sabe vostede perfectamente, aínda que non estuvo esta fin de semana en Balaídos, non estivo vendo o partido do Celta, non estaba ali, aínda que isto... Bueno, outro día falamos de Vilagarcía, hoxe vamos a falar de Vigo. O que lle teño que decir é que vostede o sabe, porque a propia presidenta do Celta seguiu as indicacións da EMET, que, por certo, é o que hai que facer obligadamente para que non aconteza o que aconteceu en Valencia, onde houbo máis de 200 persoas que faleceron por non seguir as indicacións da ciencia e non tomar decisións, e, polo tanto, eso foi o que aconteceu. E vostede o sabe, pero mire, sigan vostedes así, que é a cidadanía a que lle responde. 2,2%, 2,2% é o que a cidadanía pon no seu sitio. Vostede siga mentindo, siga nesa deriva na que a meteu o Partido Popular, abandonando vostede o que parecía ser unha persoa con un certo coñecemento, unha certa clase, vostede está perdendo, e eu ben que o sinto, señora voceira do Partido Popular. Polo tanto, a EMET foi a que plantexou que ia haber unha treboada, e, polo tanto, o Celta fixo o que tiña que facer. E xa está. Vostedes sigan así, que son o que son. Levántase a sesión.